Ben, boa tarde a todas e a todos e benvidos ao pleno ordinario do mes de marzo. Imos a comezar xa cos asuntos da convocatoria, que na súa parte resolutiva tratan o primeiro punto da aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se alguén quere comentar algo ou non, ou a aprobamos por unanimidade. Sí, señora alcaldesa. Moitas grazas. Ben, tiñamos aquí un apunte para decir, lóxicamente, sen entrar outra vez no debate que xa se produceu no anterior pleno, no que se aprobou unha bonificación a unha empresa privada. Sí que nos gustaría indicar que hai un erro no cálculo do ICIO nas cantidades que obran no expediente. Aparece un orzamento de obra de 39.465.996 euros. Según indica a ordenanza, o ICIO é un 2%, e aquí, como cantidade do ICIO, aparecen 784.555,36 euros, cousa que é un cálculo erróneo. Para un 2% da cantidade mencionada, teria que ser unos 789.319,92 euros. Simplemente facer constar este erro no cálculo das cantidades. Moitas grazas. Entendendo que esa cantidade figura na acta e quere que se corrixa, ou está falando do expediente en concreto? Das dúas cousas. Tomamos nota da acta para revisala e modificala. Con esta modificación, revisamos eso, modificamos e aprobamos a acta? Perdón, non entendín. Revisará o señor secretario a acta para ver esa cantidade? Podo tomar a palabra, sí. Ben, a rectificación da acta, como dice a lei, só pode ser os efectos dos erros materiais, aritméticos ou de feito que consten no referente á votación. O que se refire ao contido dos acordos nunca pode ser modificado na rectificación da acta. En todo caso, estas declaracións que vostede fai constar recolleránse, evidentemente, na acta desta sesión de cara á aprobación do borrador na seguinte. Vale, gracias, señor secretario. Entón, polo que entendo é que se aprobaría a acta con estos erros de cantidades, non? Si, a acta está aprobada, estas rectificacións que vostede plantexa constarían na acta da presente sesión. Ben, continuamos co segundo punto, que é o expediente 266 do Xulgado de Paz. Neste caso toma a palabra o meu compañeiro, o señor Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, pois, como ben dio o punto de orde do día, teremos xa pleno a proposta de nomeamento do novo xuíz de paz de Burela. Depois do requerimento feito polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia para proceder á sustitución do anterior xuíz de paz, Ángel Acción, despois da súa desgraciada morte. O de xuíz de paz é un cargo que, aínda que non sempre é visible, para a cidadanía cumpre unha función fundamental na xusticia de proximidade, na resolución de conflitos e na atención directa á veciñanza. A proposta que presentada dentro do equipo de goberno basease en criterios obxectivos e razoables, onde se tivo en conta a formación, a experiencia profesional, a capacidade técnica, o coñecemento dos procedementos e compromiso co servicio público de todos os aspirantes, aos que agradecemos a súa disposición a ocupar tan importante cargo. Por estes motivos, despois de analizar toda a documentación presentada, propoñemos o nomeamento de Marcos Vázquez Díaz como xuíz de paz de Burela. Tal como figura no expediente, Marcos conta cunha sólida formación. É diplomado en Relacións Laborais, ten 2 másteres, unha en Dirección de Empresas e outra en Prevención de Riesgos Laborais, ten o CELGA 4 e unha ampla formación complementaria. Ademais, posúe unha trayectoria profesional ben sellada á xestión de procedementos e á mediación. Consideramos que reúne todos os requisitos solicitados para exercer esta función con imparcialidade, solvencia e rigor, ofrecendo un servicio útil e próximo á cidadanía. Esta proposta realiza no exercicio de responsabilidade que corresponde a este equipo de goberno, con criterio técnico, rigoroso e transparente, e con o único objetivo de garantir o mellor perfil posible para un cargo que requiere confianza, preparación e capacidade de servicio. Nada máis. Gracias, señor Fernández. Señor Rouco.
Sí, moitas gracias. Bueno, neste punto debemos de dicir que a elegancia política, o respeto institucional e a man tendida son formas que ao longo deste mandato se foron perdendo. Algúnas non existiron en ningún momento. Algo que, por outra parte, xa anunciou o noso grupo que ia a suceder, case que dende o comezo do mandato. Unha vez máis, podemos dicir que o Grupo Municipal Popular non se equivocou nas súas predicións. O predecesor da señora López Moreno, o señor Llano, con todos os seus defectos que os tiña, tamén tiña algunha virtud. E ante esta mesma situación, o que fixo foi convocar a xunta de portavoces, e nela acordar un candidato dos presentados para ir todos os grupos collidos da man, porque entendía que había cuestións que estaban por riba das siglas políticas, que era mellor estar unidos. Pero a clase e elegancia que outros tiveron no seu momento, como xa dixemos, perdeuse neste mandato. E xa hai tempo que somos conscientes de que esa man tendida non vai aparecer mentre non haxa un cambio na alcaldía. O que sí nos sorprendeu, en parte, foi a decisión tomada polo equipo de goberno, de forma unilateral. Neste asunto dicimos, en parte, porque, bueno, nós xa temos claro que de que peco xa vostedes, somos conscientes de que unha cousa é a palabrería, de que vostedes fan gala nas datas sinaladas, e outra cousa son os feitos que os retratan día a día. Un xuíz ou xuíza de paz debe de cumplir unha serie de requisitos legais xa expresados na proposta que aquí se traen. Debe ser español, non ter antecedentes penais, etc. etc. E, ademais dos mesmos, hai un común acordo entre todos os xuristas que, ademais, debe de cumplir, entre outros, os seguintes: ser independente, imparcial, objetivo, responsable e conciliador, por exemplo. En ningún caso se fala de que deba de ter unha carreira universitaria ou unha dúcia. De feito, a inmensa maioría das persoas que desempeñan esta función en toda Galicia non son titulados universitarios. O que sí son, a inmensa maioría deles, son persoas do xénero masculino. Case non hai mulleres neste apartado. De feito, na Mariña hai algunha que nos constan, pero moi poucas. Tendo en conta que no histórico do Concello de Burela, ata onde nós sabemos nunca houve unha muller xuíz de paz, sorprendeu-nos bastante que non apostaran pola única candidata que neste sentido cumpría esa característica. Sorprendeu-nos bastante. Sobre todo tendo en conta os discursos que vostedes fan o día 8 de marzo, rasgándose as vestiduras para romper, por exemplo, os teitos de cristal. Sorprendeu-nos bastante. Pero, bueno, cada un queda retratado según os seus actos. Moitas gracias. Gracias, señor Rouco. Señor Eiroa. Señor Pillado. Grazas, señora alcaldesa. Ben, non é a miña intención aquí rebatir todo o que acaba de decir o voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular, que é un gran entendido na materia de xuíz de paz, eso temos todos claro. Sí que é certo que nós o que queremos é que hai claramente un dos candidatos, e menospreciar baixo ningún concepto os outros dos candidatos, pero un dos candidatos que presenta unha maior máis acreditada formación e queremos que capacidade. Entón, esa é a proposta que se fai, nós creemos que sí que é o máis axeitado. Chámanos a atención o que di o señor Rouco sobre o feito de non escoller a unha maior das candidatas, entre os candidatos, porque na anterior elección de xuíz de paz había un candidato e dúas candidatas e vostede, naquela xunta do goberno de portavoces a que fala, non propuxo ninguna daquelas dúas candidatas. Entón, dá a inversión de que vostede saca o comodín do feminismo hoxe e neste punto da ordía porque lle van ben. Pero vostede no seu momento, en aquel momento, non propuxo a ninguna das dúas candidatas. E nada máis por a nosa parte, nós estamos de acordo, grazas. Gracias, señor Pillado. Agora sí, señor Eiroa. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa tarde tamén ao resto de concelleiras aquí presente, público na sala, e que nos poda seguir a través dos medios telemáticos. Ben, atopámonos aquí ante, un trámite que sería, o nomeamento do xuíz de paz de calquer concello. Si que ben é certo, que lamentamos o pasamento do señor Fernández Acción, pero tamén sí que habría que decir que estes cargos son temporais e tamén coincideu, desgraciadamente, que se remataba ese prazo co falecemento do anterior xuíz de paz,
que dende aquí volvemos a lamentar profundamente. Pola miña parte non teño moito que decir neste trámite. Despois de revisar a documentación que obra no expediente, pois o Grupo Mixto, Son Burela e eu mesmo pois estamos a favor da proposta como xuíz de paz titular do Concello de Burela de don Marcos Vázquez Díaz. Moitas grazas. Gracias, señor Iroa. Señor Fernández. Bueno, pois un pouco mesmo, non? Nosotros intentamos coller os que entendíamos que por formación era o mellor candidato. Neste caso, desde logo, o señor Vázquez Díaz pois, ten unha formación ampliamente demostrada. Como xa dixen antes, agradecemos pois a postularse as outras dúas persoas que se postularon para o cargo, pero xa digo, foi unha decisión que tomamos en base a un criterio simplemente técnico e de currículum, porque entendemos que pode ser o que mellor desempeña ese cargo, non dicindo que os outros non puidan facer ben, simplemente, pois, eu creo que hai que poñer un criterio, haberá que ter valorar os méritos que aporta cada un. En este caso, entendemos que, desde logo, Marcos era o que máis méritos aportou para realizar esta función. En todo caso, o outro día, bueno, non foi unha comisión informativa, pero o lunes me parece que houve unha comisión informativa e non houve ningún tipo de comentario respecto ao texto, según a miña información. Entonces, bueno, si cando podemos falar, pois non falamos, pois, claro, se vimos aquí a lucirnos, pois lucímonos aquí, está ben, pero o mellor había que lucirse un pouco antes, nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Cada un escolle onde quere presentar as batallas. O lugar máximo de debate deste Concello é o pleno da corporación. As comisións informativas son para informarse. Nós non tiñamos nada de que informarnos do que nos presentaron neste expediente. Absolutamente nada. Estaba todo claro. E recollendo o guante do señor Pillado, lamento que a súa memoria seña tan esquiva co novo que é. Lamento e moito. Esa reunión, esa elegante reunión que propuxo o señor Llano naquel momento de portavoces, creo recordar que o único candidato que cumplía os requisitos legais establecidos era o señor Ángel Fernández Acción. De feito, das dúas mulleres, ahora non recordo a outra, pero unha delas era letrada en exercicio. Eso era incapacitante para ese feito. Unha delas era letrada en exercicio e non podía exercer. É así. Ahora que vostedes queiran volver a facer ver que o Grupo Municipal Popular é menos feminista que a vostedes, bueno, ese é o seu problema. Pero certa verdade é que na outra ocasión ninguna das mulleres que se presentaron á candidatura, eu só lembro unha neste caso, non cumplían os requisitos. O único que cumplía os requisitos, eso sí que o lembro, era Ángel Fernández Acción, e que foi elixido por unanimidade nesa comisión nesa xunta de portavoces. Neste caso, ata onde puidamos ver no expediente, todos os candidatos cumplen os requisitos. Logo foi unha elección persoal do grupo de goberno elixir a esta persoa que traen vostedes aquí como proposta. Así que, polo demais, non temos moito máis que dicir. Moitas gracias. Señor Pillado. Non se confunda que isto non é un duelo, non hai que recoller guante ningún, pero quen sacou o tema do feminismo non fun eu, foi vostede. Non poña na miña boca verbas que eu non dixen. Eu non dixen que fóramos máis ou menos feministas que vostedes. Eu dixenlle que había outras dúas candidatas e vostedes non propuxeron ninguna das dúas. É certo que unha delas non cumplía esos requisitos, pero había outra candidata, incluso creo que veciña do Concello de Xove, que vostede podría coñecer, non sei se era así ou non, pero o que xa lle dixiste, non poña na miña boca cousas que eu non dixen. Eu non dixen que fóramos máis ou menos feministas que o seu grupo, só lle dixen ver a realidade, que vostede daquela ocasión non propuxo a ninguna muller, entendo que vostede sabe perfectamente cales son os requisitos e cal é a legalidade á hora de ser xuíz de paz. Eu creo que é bastante mellor que a min, por eso non se moleste que non vou entrar en máis discusión que esa. Así quero aproveitar este turno de intervención para, como poden comprobar os veciños, estamos estrenando un novo sistema para a retransmisión do pleno. Quería agradecer aos técnicos municipais, nomeadamente ao secretario, sobre todo ao informático, como sabemos, acompáñanos sempre nos plenos, que despois de moito traballo fai posible que teñamos un novo sistema que este funcionando á perfección, e nada máis por agora. Señor Iroa. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois non teño moito máis que engadir neste trámite do Concello de Burela. Moitas grazas. Ben, procedemos á votación. Votos a favor.
Unanimidade. Sí. Ok. Ben, continuamos co seguinte expediente. Neste caso é o expediente 292, procedementos xudiciais. Vouno a expoñer eu mesma. Ben, traemos hoxe a este pleno a ratificación do decreto da alcaldía número 126 deste ano, do ano 2025, do pasado 6 de febreiro, no marco dun procedemento xudicial que se inicia contra o Concello de Burela polo Partido Popular, nomeadamente polo señor Manuel Rouco. O xulgado contencioso administrativo número 1 de Lugo solicita a remisión deste expediente administrativo completo, que é relativo a unha modificación puntual da relación de postos de traballo, concretamente o posto C1 de estadística que trouxemos a este pleno hai uns meses. No seu escrito, o xulgado sinala que é a segunda vez que require dito expediente. Quero deixar constancia aquí que no Concello non figura un rexistro de primeira solicitude, é posible que se fixese por outros medios, como por correo electrónico, e debido ao cambio de persoal, o que si é certo é que o novo secretario tivo constancia por primeira vez desta demanda a través do requerimento recibido o 29 de xaneiro, non? Diante disto e dada a urxencia, a alcaldía actuou con responsabilidade e procedimos á remisión do expediente mediante a plataforma pertinente e a encomenda da representación xurídica na Deputación de Lugo. O que hoxe traemos aquí é a ratificación dese decreto, tal e como establece a Lei de Réxime Local. En resumo, estamos diante dun procedemento ordinario e ben tramitado que responde á legalidade e ás obrigas da Administración. Sen máis, señor Rouco. Sí, moitas gracias. O de ben tramitado ímolo ver agora, se estuvo ben tramitado ou non. Decidir trasladar este expediente ao xulgado contencioso de Lugo é competencia única e exclusiva do máximo órgano de goberno deste Concello, o Pleno da Corporación. Competencia exclusiva. O que vostede fixo é unha anomalía, por non dicir outra palabra. Unha anomalía. A señora López Moreno ven de actuar como Juan Palomo. Yo me lo guiso, yo me lo como, verdad? E agora que quere que este pleno lle die o seu beneplácito. Non está acreditada a urxencia deste procedimento plenario que nos traen aquí, tal e como figura no artigo 21.1.k da Lei de Bases de Réxime Local do ano 85. Non está acreditada. Polo que a señora López Moreno carecía de legitimación para invadir as competencias do Pleno, o máximo órgano de goberno deste Concello. Antes de chegar este día, como ben acaba de dicir a señora López Moreno, o xulgado contencioso de Lugo remitiu en novembro do ano pasado, repito, o primeiro requerimento ao Concello, concretamente o 21 de novembro. E sabe como sabemos? Porque a pesar de que nós non temos un séquito de leais funcionarios ou persoal laboral que esteña ao noso cargo, e de que somos persoas limitadas, como ben expresou en algunha ocasión o señor Pillado, que ás veces hasta nos costa baixar os expedientes dos plenos. Pois mire, atopar este expediente levou uns menos de 2 minutos. Ao primeiro requerimento, o primeiro oficio. Témolo aquí, o primeiro oficio. Novembro, 21 de novembro do ano 2024. Danlles 20 días para remitir a copia do expediente ao xulgado contencioso. 20 días, foi o 21 de novembro. A finais de novembro, creo recordar que fixéramos un pleno ordinario. Logo dáballe tempo a tramitar este expediente. Se vostede houbera sido dilixente, houbera feito o seu traballo, houbera lle dado tempo perfectamente a traer isto a pleno, para que o pleno decidira que facer. Non contentos con iso, o 22 de novembro, o xulgado do contencioso remitiu ao Concello de Burela vía electrónica, este oficio requerindolles a información. O día 22 de novembro, concretamente ao correo burela@burela.org, que é o correo de contacto que ten o xulgado por outros menesteres do pasado, do presente e do futuro para poñerse en contacto con vostedes.
A nos aquí entrannos moitas dúbidas, porque se a nos levou tan pouco a topar este expediente, este oficio que remeteu o xulgado contencioso, como é que vostedes non foron capaces de atopalo? Preguntámonos, porque tal e como pon aquí o informe de Secretaría, e cito literalmente, este informante quere deixar de manifesto que non lle foi posible acreditar a constancia documental do primeiro requerimento, nin a través dunha búsqueda por rexistros de entrada, nin solicitando colaboración de outros empregados do Concello de Burela. Nos preguntámonos, non sabemos con que traballadores do Concello de Burela se puxeron en contacto vostedes para intentar facerse cargo deste oficio. Non o sabemos. Tampouco sabemos, e gustaríanos saber, quen son as persoas que teñen a liberdade de acceder a este correo electrónico que acabamos de dicir. Gustaríanos que nos lo contestaran na seguinte intervención. Que persoas teñen acceso a ese correo electrónico? Gustaríanos tamén saber se existe algún tipo de protocolo ao estilo do Fiscal Xeral do Estado que fai que vostedes borren os correos electrónicos do último trimestre do ano pasado. Gustaríanos saber se foron borrados e se existe ese protocolo para que os borren. Porque senón, isto era ben fácil de atopar, Era ben fácil de atopar, querendo. O que pasa é que ao mellor non había vontade para atopalo. Porque entonces a excusa da urxencia esvaecíase total e absolutamente. E quedaba en evidencia que a señora alcaldesa non fixo o seu traballo. 21 de novembro, Canto hai? 6 meses? Non sei se estou contando ben, 5 meses. Efectivamente, tendo en conta que neses 20 días o Concello non dixo nimo, o xulgado contencioso de Lugo remítelles un segundo requirimento extraordinario para que en 10 días lle remitan a documentación que lles pidieron xa inicialmente en novembro. Ese oficio é do 21 de xaneiro. E chegalles a vostedes, se non me equivoco, tal e como dixeron, o 29 de xaneiro. Onde está a urxencia? O día 30. O día 30 fixamos un pleno ordinario. Puido traer vostede ao pleno. Puido metelo no pleno. Ten potestade para facelo. Por que non o fixo? Onde está a urxencia? E ainda así, o 6 de febreiro, pasou unha semana desde que chegou fehacientemente ás súas mans, o 6 de febreiro, a señora alcaldesa é cando remite a documentación, toda esta documentación, a espaldas do pleno da corporación. A espaldas do pleno da corporación. Nos preguntámonos, dende o 30 de xaneiro, non habendo utilizado o pleno de novembro, non habendo utilizado o pleno do 30 de xaneiro, puido vostede convocar un pleno extraordinario antes do 6 de febreiro para que o pleno da corporación decidira o que ia facer ou non. Porque era potestade do pleno da corporación. Vostede estivo e está invadindo competencias que son do pleno da corporación. Porque vostede sigue pensando que está por enriba do ben e do mal. Que pode facer todo o que lle veña en gana. E claro, como vostede sabe que neste pleno vai ter a maioría, porque ten concelleiros suficientes que o ratifiquen esta urxencia que vostede alega neste expediente, sabe que está coberta. Pero, onde está a urxencia? Os veciños e veciñas de Burela que nos teñan a escoitar daránse de conta de que urxencia ninguna. O que houve unha total e absoluta neglixencia por parte da señora alcaldesa á hora de non facer o seu traballo. Menos mal que vostede, como dixo aquí nun pleno, está 24/7 para os veciños e veciñas de Burela, para o Concello de Burela. Menos mal, Faltan horas do día, Porque, mire, oiga, dende novembro, dende o 21 de novembro, non lle parecía o suficientemente importante, claro, cometer esa ilegalidade. Repito, esta decisión era competencia única e exclusiva do máximo órgano de goberno do Concello de Burela, o Pleno da Corporación. A señora López Moreno invadeu esas competencias de forma totalmente ilegal e agora quere que o Pleno lle cubra as costas. Moitas gracias. Señor Pillado. Coidome coa frase de que os veciños de Burela están preocupados por esta urxencia. É unha preocupación grande do conxunto da veciñanza de Burela a urxencia deste trámite que dicimos moitas veces cando presentamos algún punto como este que é un mero trámite, porque este é
a ratificación dun decreto. Pero, bueno, parece ser que calquera cousa é válida para que o PP tente sacar a relucir o seu relato. Xa non neste caso o PP de Burela, senón que xa chegou a sacar a relucir o relato do PP de Madrid, falando do fiscal xeral do Estado. Pero, bueno, máis ben, realmente o que acontece é que non fan máis que mostrar como poñen pau nas rodas, sen velar en ningún momento polo interese xeral e real da veciñanza de Burela. Para que, señora alcaldesa, ao final teñen razón. O Grupo Municipal Popular non se equivoca, porque o que fan, mal que fan no adrede, fan a conciencia. Non cometen erros, porque este tipo de cousas son total e absolutamente premeditadas. Hai un mantra moi cómico no mundo do deporte que é que polo menos non estorbar, non? Dícese moitas veces xogando a deporte, non estorbar. Pois eles empeñanse en estorbar. Eles están empeñados aquí en estorbar. Fan como unha mestura entre dos coches sabemos apartarnos de Balaseiro e o canto peor mellor de Rajoy, ten unha versión un pouco máis cutre ainda. Pero, bueno, xa despois de 2 anos sabemos que é o que hai, entón pois hai que convivir con isto da mellor forma posible. Nós evidentemente estamos a favor desta ratificación. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, un pouco parecido ao punto anterior, atopámonos pois, no que é o proceso dun trámite xudicial, pois, no que son Burela pouco temos que decir. O que si, bueno, lle rogaría a quen corresponda, non sei se a señora alcaldesa ou o señor Rouco pois, teñen a ben, sería explicarles un poquinho aos veciños de que estamos falando, porque estamos falando aquí de moitos trámites, moita palabrería xudicial. Creo que hai veciños e veciñas de Burela que non saben do que estamos a falar, entón, pois, se o poden aclarar, eu rogaríallelo nese caso. Do mismo xeito, pois tamén sí que me sorprendeu isto de que, bueno, eu descoñezo como ten que ser realmente o trámite, pero polo que poden entender aquí, o día 6 de febreiro firmouse un decreto da alcaldía onde o primeiro punto de resolución dice textualmente remitir o expediente ao xulgado contencioso administrativo número 1 de Lugo a través da aplicación Inside. Ben, parece ser pois, que ese expediente, como dixo a señora alcaldesa, pois, xa foi enviado e hoxe vimos aquí para ratificar este decreto. Eu, como digo, descoñezo legalmente como é o proceso, pero sí que me gustaría preguntar si, primeiro, habría que ratificar ese decreto antes de enviar o expediente ou se pode facer como fixo a señora alcaldesa. Despois, bueno, veciños e veciñas de Burela, todo o que podamos escoitar aquí pois é un debate político, non? Aquí atopámonos no que sería un trámite judicial, no que pois o Concello buscará calquer excusa pois para xustificar a súa demora no proceso e pouco máis teño que dicir nese sentido. Moitas grazas. Gracias. Ben, xustamente, como acaba de explicar o señor Eiroa, en ese decreto o único que dice é que se remite o expediente. Entón, o pleno vai a decidir que se remite o expediente, non dice o señor Rouco, como se puidéramos elixir non envialo ao xulgado, non? Por que ten tantos datos o señor Rouco? Porque ele é quen demanda. Entón, el ten o documento, el sabe efectivamente que día chegou e a que mail se enviou. O que sí que imos ter en conta en este Concello é que do xulgado pois, preferimos que entre por rexistro e non por mail, porque recibimos pois, moitísimos mails ao longo da xornada, non? Decía o señor Eiroa que explicáramos por que non se trouxo a un pleno. Evidentemente, pensen unha cousa, non? Se a lei únicamente contemplara traer a un pleno esta proposta, pois efectivamente convocaríamos un pleno extraordinario. Pero, se van á proposta de resolución que obra no expediente, e cito literalmente, o decreto da Alcaldía do Concello de Burela número 2025-126 de 6 de febreiro de 2025 co seguinte tenor literal. A señora alcaldesa, en uso das súas atribucións recollidas no artigo 21.1 da Lei 7/1985 do 2 de abril,
reguladora das bases de réxime local e no artigo 61 da Lei 5/1997 do 22 de xullo de Administración Local de Galicia, con número de rexistro de entrada, recibes un requerimento, aparece todo o procedemento, é dicir, cítanse esas leis que cubren que evidentemente se poida ratificar un decreto antes de traelo ao pleno. Por que se trae ao pleno? Porque xa fixeno na primeira exposición, non? Que dice que se lle explica a veciñanza o porqué. Xa expliquei, foi por unha modificación puntual de RPT, como se ten que aprobar en pleno, pois en este caso, este expediente, antes de remitilo ao xulgado, pois ten que pasar tamén polo pleno da corporación. Pero é evidente que se soamente tivéramos esa opción, convocarías un pleno extraordinario. Non se podería, di o señor Rouco, non, que o día 29 chegou e o seguinte día tiñamos pleno, pero vostede pensa que para remitir un expediente ao xulgado é enviar un mail, así, directamente, non. Hai que facer un índice, ten un traballo, e sabémolo ben, porque ao final, a ver, isto está claro que encaixa dentro dunha estrategia, non? Esa estrategia que intenta frear, xudicializar, desgastar, recorrer a calquera elemento procedimental para atopar esa vía, non? A vía do ataque non é nada novo, é algo que coñecemos, no que nos estamos tamén profesionalizando, bueno, que conseguimos con isto? Tamén aprendemos, porque a orixe desta demanda, en este caso, para ter transparencia total, en aquel pleno, non sei se o recordades, non? O Partido Popular dixo que había un defecto administrativo porque faltaba un informe proposta, é certo. Este defecto administrativo antes nunca fora obxecto de controversia, nin motivo de paralización en ningún caso, nin por este grupo político, nin por calquera na historia do Concello de Burela, vale? Antes, o que antes non se viña facendo de maneira sistemática era ese informe proposto en algúns departamentos, en algúns expedientes en concreto, en algunhas, nalgúnas áreas determinadas. É certo, o ROF dice que debe constar, e por iso estamos aplicando en todos os departamentos dende hai máis dun mes e medio, e facémolo non porque ninguén nos demande, non, senón porque é o noso compromiso e queremos mellorar, e así se está facendo dende todos os departamentos. Entonces, do problema que facemos nós unha oportunidade, porque esa é a nosa maneira de traballar, porque nin nos vai a paralizar un recurso, nin nos desanima esta estrategia que coñecemos tan ben. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Debolle lembrar a todos os veciños e veciñas que nos están a seguir que a señora López Moreno, sobre todo aqueles que nos siguen habitualmente, convidounos no seu día a que se non estábamos de acordo con algunha decisión que nos parecera ilegal, irregular, anómala, que acudíramos onde temos que acudir. Oiga, nós exercemos o dereito de defensa de todos os veciños e veciñas de Burela. O que non dixo a señora López Moreno é que isto ven derivado dun erro deles, que se demostrará, e haberá quen decida, un órgano independiente, que dirá se temos ou non razón. No pleno no que se elevou este punto da modificación puntual da RPT, advertimos en reiteradas ocasións, de que faltaban uns informes que eran preceptivos, obligatorios por lei, para facer esa modificación puntual da RPT. Advertímolo, que non se podía votar este expediente, que era mellor retiralo e volvelo a traer. Eles empeñáronse en que non fora así, deronlle pa diante, que máis dá, non importa nada. E como o xulgado do contencioso veu causa neste asunto, requeriulles a información en novembro, 21 de novembro. Reciben moitos mails ao día, é que non len os mails, sobre todo se veñen do xulgado, non len. Reciben moitos mails ao día, non. Ainda non nos contestou quen son as persoas que ten acceso a ese correo. Borraron os mails. Din que esta é unha estrategia. Mire, nós, se quixéramos, se isto fora unha estrategia, despois de cada pleno estaríamos denunciándoos. Estaríamos denunciando despois de cada pleno, se isto fora unha estrategia. Porque hai base para elo. Porque non paran de meter o zoco. Mangan o cazo seguido. E non son conscientes deso. E advertímosllelo aquí. E pasámoslles moitas. Pero hai algunhas que non podemos pasar.
Nós non teríamos nada que denunciar se vostedes fixeran ben o seu traballo. Se vostede, o 21 de novembro, a partir do 21 de novembro, neses 20 días, houbera feito o seu traballo e houbera traído ao pleno do mes de novembro, de finais de novembro, o expediente, para que decidira o pleno da corporación que facer ou que non, xa sabemos que vostede está encantada con que o señor Pillado queira quitarlle competencias ao pleno en favor de vostede. Xa o sabemos, porque nada acabo de dicir na súa intervención anterior. Acabo de dicir na súa intervención anterior, vale? Está encantado con iso, pero non esperábamos menos do señor Pillado, non esperábamos menos. Saben o que non lles dixo aos veciños e veciñas de Burela a señora alcaldesa? Porque só dice que é tramitar, facer un mero trámite, enviar o expediente, decidir enviar o expediente. Como non íbamos enviar? Bueno, fixáronse máis trámites, a espaldas do pleno. Fixéronse máis trámites, tomou vostede máis decisións a espaldas do pleno, porque o pleno era quen tiña que decidir iso. Por exemplo, cales? O nomeamento dos letrados que defendan ao Concello. Eso nomeounos vostede a dedo, como vostede quixo, a espaldas do pleno. Pero iso é competencia plenaria. Era o pleno quen tiña que decidir que letrados nos iban a representar, ou iban a representar o Concello de Burela. Non vostede. Non vostede. Por iso que non é só mandar un expediente. Eu entendo que pode ser algo farragoso esta cuestión, porque nunca se fixo, porque ao mellor é que antes non se cometían tantos erros neste sentido, pero vostedes non paran de meter a zoca cada 2 por 3. Cada 2 por 3. E fíxense, se meten a zoca, que no día de hoxe vamos levar un 2 por 1. Vamos levar un 2 por 1. No día de hoxe está vostede recoñecendo tácitamente unha ilegalidade cometida a mediados do ano pasado. Está recoñecendo tácitamente. E nin se enteraron diso. Nin se enteraron. Houve outro expediente, outro similar, que foi cando se pretendía crear a Comisión de Memoria Histórica aquí en Burela, no que tamén advertimos que non se podía facer sin un regulamento previo. Non se podía facer. Advertímoslo en varias ocasións. Nada, deronlle para diante no pleno. A mesma maniobra. Fixemos un escrito para que rectificaran ao Concello, non quixeron rectificalo, para que subsanaran ese erro, non quixeron facer, e obrigáronos a acudir ao contencioso administrativo. O xulgado contencioso administrativo de Lugo tamén. O xulgado de Lugo, en xuno ou xullo do ano pasado, non lembro ben, requiriulles por primeira vez, igual que nesta ocasión, que remitiran o expediente. Pasaron de todo, E 3 meses despois, requiriulles por segunda vez, como nesta ocasión, ameazándos con que isto podía ter unha serie de sancións económicas incluso para o Concello de Burela, que tiña un prazo de 10 días para remitilo. Nunca foi a pleno isto. Nunca foi a pleno. Vostede dase conta de que acaba de recoñecer unha ilegalidade cometida. Non hai tantos meses. Nunca foi a pleno. Despois, o que fixeron tempo despois foi traer ao pleno a rectificación que habíamos proposto nós meses antes, para que isto non fora para adiante no xulgado. Pero a decisión esta de remitir no segundo oficio que remiteu o xulgado contencioso de que traelo a pleno para decidir, igual que hoxe, exactamente, é que foi a mesma maniobra, o mesmo proceder. Naquele entón, vostedes non trouxeron a pleno. Non trouxeron a pleno. Hoxe sí. Por que o traen hoxe e naquele momento non? Porque hoxe, en día, temos un secretario que, según se nos dixo, está moi ben formado, que foi o primeiro da súa promoción, e seguramente lles advirtiu que ao mellor tiñan que facer isto, que ao mellor se metían nun lío. E naquele entón, ao mellor o secretario que había non estaba tan ducho nestas cuestións, e meteu un pouco a pata. De feito, por contestar, non nos contestaron nin ao escrito que lles metimos por rexistro de entrada, no plazo estipulado por lei. Vostedes, neste asunto, choven sobre mollado. É un proceder habitual, que a xente non se engane. A palabrería da señora López Moreno e dos seus servís concelleiros, que non se enganen. Este é un proceder habitual, acabámoslo de demostrar. Isto mesmo xa pasou no pasado, e no pasado cometeu unha ilegalidade. Ni sequera buscou a ratificación do pleno para este asunto.
Acabo de recoñecer hoxe. Hoxe. Pode asesorarse con eses letrados que vostede nomeou a dedo, a espaldas do pleno. Podes asesorar a ver se foi así ou non foi así. Non prescribiu aínda. Xa llo digo agora. Non prescribiu. Bueno, neste asunto xa digo, esta era unha competencia única exclusivamente do pleno, tanto a decidir remitir o expediente, que evidentemente se tería que remitir, como a decisión de nomear aos letrados que iban a defender ao Concello de Burela neste asunto. Era unha decisión do pleno e tomouna unilateralmente a señora López Moreno. En aquel entonces, a mediados do ano pasado, fixo exactamente o mismo. Por que? Porque a señora López Moreno está por encima do ben e do mal aquí en Burela. Este é o seu cortixo. E fai o que lle ven en gana. E claro, o que lle molesta a ela e máis a xente que o apoia neste pleno, o que lle molesta realmente é que haxa un grupo municipal que non esteña disposto a ser pisado, que vai a defender aos veciños e veciñas de Burela por enriba de todo, que non vai permitir estes desmans que ten vostede. Nós estamos de acordo con que se remita o expediente, obviamente, pero non estamos de acordo con que o pleno ratifique un comportamento irregular da alcaldesa. E nós non imos apoiar isto. Estes comportamentos irregulares que o apoien outros. Nós non. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, varias cousas. Vamos ver ao longo deste pleno como defenden os veciños e veciñas de Burela. Vamos ver. Dice Cortello, en galego é Cortello. Ben, algo que non podía faltar neste pleno é como se falta ao respeto dos técnicos municipais, os presentes e os pasados. Incluso en algún pleno veremos como se falta ao respeto de técnicos municipais de futuro, pero ben, algo que é unha constante xa por parte do señor Rouco. Pero, señor Rouco, eu entendo que vostede ten que aproveitar oportunidades, porque se dan as oportunidades, porque claro, soíase dicir que un esquío pode chegar daqui a Madrid saltando de árbore en árbore sen tocar o chan. Entón, no PP, pódese dicir que un galgo do PP pode chegar a Madrid indo de institución a institución sen tocar a rúa ou de chiringuito en chiringuito, como sexa. E como se dá no PP, a vostedes salen oportunidades, porque como os seus compañeros se moven de cargo de institución, a vostedes salen oportunidades e querás aproveitar. E van aquí a lucirse a facer méritos, pero é que ao mellor cantos máis méritos fai, peor. E como máis o ven, peor lle vai nesa búsqueda de oportunidades. Eu doulle moitos ánimos e siga buscando a súa oportunidade. Nós aquí no Concello de Burela vamos tentar seguir avanzando a pesar de vostede. Moitas grazas. Señor Eiroal. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, como dixen antes, son Burela pouco ten que decir neste punto. O que sí me gustaría aclarar tres cousiñas. Antes dixo que a señora alcaldesa citoume dicindo que eu dixera de traer a un pleno esta cuestión. Non, simplemente correxir que non foi así. Supoño que non dixo conscientemente, que foi un erro, porque, non sei, tomaría mal as súas notas, pero, en primer lugar, gustaríame aclarar eso que dixo, que non é certo, non? En ningún momento dixen de traer este punto a pleno. Ben, como a explicación non me quedou moi clara si primeiro habría que aprobar este punto e rectificar o decreto que se menciona antes de enviar o expediente, vou entender que sí, que o procedimento lóxico sería primeiro ratificar o expediente, aprobalo, e despois sería cando se enviase a documentación e cando se encomendase aos letrados que correspondan para este punto, non? Porque senón non tería ningún sentido que hoxe estuvéssemos aquí para aprobar este trámite. O que sí que me resultou sorprendente foi outra afirmación que dixo antes, de que antiguamente non se preocupaban de facer as cousas ben. Non o dixo con estas palabras, lóxicamente, esta é unha interpretación miña, de que había outros trámites que naide protestaba, naide dicía nada, entón as cousas iban saindo e ibanse facendo para diante. Claro, daquellos barros estos lodos. Eu entendo que agora tamén se fixo así desa forma e dixamos, facémolo así, tiramos para diante, que malo será que pase algo. Pero, por desgraza, ao final acaba pasando. E non só con este trámite, senón con outros moitos, non? Pola miña parte, como dixen, neste punto non temos máis que engadir. Moitas grazas. Ben, somente vou a dicir antes de proceder á votación
que eso de ir a espaldas do pleno gestiona na nosa aplicación unha pestaña donde van ao libro de decretos e no momento en que se firma un decreto de alcaldía teñen acceso a él, co cal é transparencia total e en ese momento xa ven pois, o decreto que traemos hoxe en día aquí. O de comunicar o presente acordo á asesoría xurídica da Deputación Provincial de Lugo, evidentemente, se se nomea en este caso a esa asesoría xurídica é porque podemos facelo, porque estamos gobernando, aínda que todavía non lles entre na cabeza, estamos demandados, en este caso, polo Partido Popular, e só faltaría que non puidéramos decidir pois quen nos representa ante un xulgado. Nada máis, insisto, non do problema a oportunidade e mellora, non nos van a frear por moitas demandas, teñan razón ou non, nas que teñen razón nos vamos a aprender e mellorar e nada máis, procedemos a votar o punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Unha abstención. Ben. Continuamos na actividade de control. Temos a dación de contas de decretos da alcaldía e a dación de contas de asuntos de goberno local. E na parte de mocións temos a moción do Grupo Municipal Popular, Rede de Concellos Emprendedores. Señor Rouco. Sí, señora alcaldesa, se me permite. Entendo que a partir de agora, entón, a partir de agora, dentro do último pleno xa non se van debatir logo as mocións, os decretos da alcaldía nin os decretos da Xunta de Goberno Local. Si, entendeu ben. En rogo se pregunta, así que pode preguntar o que considere. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Moitas gracias por estes detalles que me lanzan. Non se poñan tan nerviosos. Como dixo vostede en algún pleno, o tempo poñerá a cada un no seu sitio. Vamos a ver. Traemos aquí unha moción instando á Alcaldía de Burela a iniciar os trámites para a adhesión á iniciativa promovida pola Xunta de Galicia denominada como Rede de Concellos Emprendedores. Tendo en conta a actual situación do noso Concello, no que se poden observar numerosos locales que antes gozaban de actividade económica no máis absoluto abandono, situados ao longo das principais calles das rúas da nosa localidade, co fin de favorecer a implantación e funcionamento de iniciativas empresariais no municipio que revirtan a actual situación de abandono que calquer veciño ou veciña do mesmo pode percibir, o Grupo Municipal Popular do Concello de Burela propón a presente moción para a aprobación polo Pleno Municipal co seguinte punto de acordo. Adopción das medidas oportunas por parte da Alcaldía de Burela para iniciar os trámites para a adhesión á iniciativa promovida pola Xunta de Galicia para que o Concello de Burela sexa incluído dentro da Rede de Concellos Emprendedores. Neste sentido, debemos engadir o seguinte. Esta Rede de Concellos Emprendedores ven derivada da Lei 9/2021, que regula a iniciativa de Rede de Concellos Emprendedores e queremos explicar brevísimamente que pode supor acollerse a esta iniciativa para os veciños e veciñas de Burela. Mais incentivos fiscais, bonificacións de ata o 95% no imposto de bens inmobles, no imposto de actividades económicas e no imposto de construcións, para aqueles proxectos que impliquen nova implantación ou implantación de empresas xa existentes, máis simplificación administrativa, concesión das licencias de obra maior nun prazo máximo de 30 días naturais, desde que se dispoña a documentación completa e de todos os informes sectoriais preceptivos. Máis facilidades de acceso ao solo industrial, bonificacións e incorporación do dereito de superficie para favorecer o acceso ao solo empresarial no seu municipio. E que suporía isto? Incluírse na Rede de Concellos Emprendedores para o propio Concello en sí, a favor dos concellos emprendedores, nas axudas dirixidas aos concellos destinadas a investimentos e gastos que teñan relación coas finalidades da iniciativa, terían preferencia e tamén terían preferencia a favor das empresas, autónomos ou entidades sen ánimo de lucro nas axudas destinadas á implantación e ao funcionamento das iniciativas empresariais en Galicia cuxos proxectos se desenvolvan no Concello Emprendedor.
É dicir, o Concello de Burela tería preferencia nas subvencións de concorrencia competitiva que anualmente saca a Xunta de Galicia. Esperamos que coce da maior apoio posible esta iniciativa que creemos que é positiva para o Concello. Moitas gracias. Señora Gómez. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todas e a todos. Desde a Concellería de Comercio de Burela queremos facer unha reflexión crítica sobre a moción presentada polo Grupo Municipal Popular. En primeiro lugar, compre dicir que a exposición de motivos desta moción non se corresponde coa realidade actual de Burela. Di literalmente que se observa unha situación de abandono absoluto nos principais eixos comerciais. Esta afirmación non só é exagerada e irresponsable, senón que dilapida o esforzo das persoas emprendedoras e comerciantes que apostan por Burela cada día. Hai menos dunha semana, o xornal La Voz de Galicia recollía unha reportaxe titulada Sabia Nueva de Negocios en Burela, o noso compromiso é acompañar a quen decide crear, onde se fala da apertura de 20 negocios novos no último ano, de estética, panaderías, seguros, restauración, moda, que, por certo, ningún destes se beneficiaría deste convenio. Esta é a realidade. Un tecido comercial vivo e dinámico, aínda que con desafíos como en todos os concellos que hai na contorna. Non compartimos esa visión apocalíptica que busca facer política a base de titulares catastrofistas. Burela ten potencial para seguir atraendo investimentos e novos proxectos empresariais que impulsen a economía local, xeren emprego e fixen a poboación. De feito, hoxe mesmo abriu unha nova empresa ás súas portas en Burela e aínda non estamos adheridos a esta. O que confirma que seguimos sendo un concello atractivo para emprender e investir con actividade económica real e en constante evolución. Neste contexto, a iniciativa da Xunta de Galicia, denominada Rede de Concellos Emprendedores, busca facilitar a implantación de empresas industriais, tecnolóxicas ou de alto valor engadido nos municipios adheridos, ofrecendo así vantaxes na puntuación de determinadas liñas de apoio autonómico. Por tanto, tendo en conta que o perfil de empresa que pode beneficiarse desta rede é moi concreto, como proxectos de nova creación, con investimento relevante, creación de emprego estable e capacidade de innovación, entendemos que esta proposta require un enfoque riguroso adaptado á realidade do noso municipio. Agora ben, tamén temos que ser moi claros co que implica adherirse a esta rede. Como xa dixo o señor Rouco, o Concello debe comprometerse a aplicar bonificacións fiscais e ata o 95% no IBI, IAE e no ICIO, a resolver licencias de obra maior nun prazo máximo de 30 días naturais e a facilitar o acceso a solo empresarial, mesmo incorporando o dereito de superficie. Compre aquí lembrar que o Concello de Burela xa contempla estas bonificacións fiscais ambiciosas na súa ordenanza, como a bonificación do 90% no IBI aplicada recentemente, mesmo neste último pleno, a unha empresa de acuicultura que prevé un forte impacto económico e de creación de emprego. É dicir, xa estamos a aplicar medidas fiscais de apoio ao investimento empresarial, sen necesidade de adherirnos a esta rede para facelo. Estas obrigas adicionais suporían unha reorganización importante dos recursos e dos tempos administrativos, así como un impacto directo nos ingresos municipais. E todo isto a cambio dunha vantaxe limitada, un 20% extra de puntuación en determinadas convocatorias da Xunta en réxime de concorrencia competitiva. É dicir, non hai garantías reais de recibir axudas nin de atraer empresas directamente por formar parte desta rede. O que sí, por todo isto, desde o noso grupo, propoñemos que o Partido Popular modifique a súa moción eliminando ou suavizando esa exposición de motivos tan negativa e reformulando o punto de acordo para que inste ao Goberno municipal, non só á alcaldía, senón será difícil apoiar unha moción que parte dun diagnóstico tan exagerado e prexudicial para Burela. Moitas gracias. Gracias, señora Gómez. Señor Rouco. Perdón, señora Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa noite a todas. Partimos da base de que a exposición de motivos é errónea e simplista. É a segunda vez como mínimo que esta moción do PP ven a pleno, a última o 4 de agosto do 2022. E volve vir tamén explicada como daquela, xa que o Grupo Municipal do BNG, nese día, lles dixo que traen algo para asinar que non sabemos exactamente o que é unha estrategia política, fume, máis que unha solución real. Non se detallan nin os requisitos das empresas para beneficiarse das bonificacións. Entón, despois de informarnos sobre estas, vemos que esta medida favorece a empresas con alta facturación, máis de 1 millón de euros, e ademais que sexan propietarias de inmobles, excluindo así a moitos pequenos negocios e aos que operan en alugueiro.
Entón, se a Xunta, neste caso o PP, quere beneficiar a empresarias, fágao directamente, sen que repercuta nas arcas municipais, porque sabe o PP sobradamente que destas arcas se pagan servizos impropios que deben ser asumidos pola Xunta, como a UAD, atención temperá, servizo de axuda no fogar. As casas non se comezan polo tellado. Queren que na nosa vila e comarca se asenten máis empresas, pois o que debe facer a Xunta, en vez de obrigar aos concellos a facer bonificacións fiscais selectivas, é mellor que intenten mellorar as nosas infraestructuras e servizos públicos porque estamos esquecidos e illados do resto do país. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, despois de revisar a documentación que presentou o Partido Popular para esta moción, nos principalmente pues, estaríamos de acordo no punto, no acordo que aí se reflexa, non? Resúltame curioso que o principal motivo que esteñan argumentando tanto o Partido Socialista como o BNG é que a exposición de motivos non é correcta, non é axeitada, non se corresponde ca realidade. Eu pues, podo estar de acordo, porque a exposición de motivos sempre son opinións subxectivas de quen as presenta e, lóxicamente, cada grupo pues, terá a súa opinión ao respecto. Pero iso non quita de que todos nos podamos poñer de acordo no que é, valga a redundancia, o acordo en sí, que sería que o Concello de Burela se adira a esta rede de concellos emprendedores. Despois, a partir de aquí, pues, tanto o Partido Socialista como o BNG pues, buscarán argumentos para non facelo, non? Acabamos de escoitar os distintos argumentos e saleu pues, tamén a empresa de Salmón a relucir, non? De que xa se fan bonificacións, sí, efectivamente, fanse bonificacións que, no meu parecer, son irregulares, incumprindo as ordenanzas municipais, xa que non fixeron a liquidación para que se lle pudera facer esa bonificación. Tamén nese expediente se aprobou que esa empresa era de interese público, unha empresa privada con ánimo de lucro, decidiuse por parte do Concello pues, que era de interés público, porque vai crear moitísimos traballos. Que diso tamén fala a ordenanza municipal, de que unha cousa é a creación de emprego e outra é o fomento de emprego. Na ordenanza municipal falase de fomento de emprego, que non é o mismo que creación de emprego. Dicía a señora Fernández, as arcas municipais que se verían debilitadas, pois foron 710.000 euros que o Concello de Burela deixou de ingresar por esa bonificación que, insisto, ao meu parecer é irregular a todas luces, non? Outros argumentos, outra guerra política entre uns e outros pues, para non chegar a un acordo no que pues, Son Burela pues, non ve con malos ollos que o Concello se adira a esta rede de concellos emprendedores como se adhireu a outros planes, o plan de saúde, a cidade amiga da infancia, pues, como outros planes que se fixo, non entendo por que non se pode facer. Preocupoume o que dixo a señora Gómez de que podía ser que non fosen capaces de cumprir cos requisitos de licitar licencias de obra en 30 días ou outros requisitos que expuxo. Realmente, pues, si ese é o problema pues, ou o motivo polo que se opoñen a todo isto, pues claro, eu aí xa pouco teño que facer, non? Moitas grazas. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Bueno, é que non sei por onde empezar, digolles a verdade. As bonificacións que se fan, saben vostedes, porque acoden aos plenos, son moi puntuais. Son moi puntuais. Aquí estamos falando de abrir o abanico, de que máis empresas, máis veciños, teñan bonificacións tanto no imposto de bens inmobles, como no imposto de actividades, como no imposto de construcións. Estamos falando de ata o 95%, dixemos. Crear oportunidades agora resulta que é un lastre para vostedes. Estamos falando de crear máis oportunidades. Non garante que lles concedan as subvencións, pero dalles máis opcións ao equipo de goberno de turno de que obteña esas subvencións. Miren, hai concellos como Barreiros, Vilalba, Sarria, Ames, concellos que non son sospeitosos de ser afíns ao Partido Popular. E mire, están adheridos, non ten ningún problema, porque buscan oportunidades para os seus concellos, nesta gran competencia que hai a día de hoxe. É así.
Poderíalles citar varios concellos daqui da contorna que están adheridos ao plan e que recibiron cuantiosas subvencións e que axudaron a dinamizar o seu concello. Suponlles máis traballo facer isto? Non sei se supón máis ou menos traballo que adherirse ao plan de infancia. Nós creemos que ben vale o esforzo. E, bueno, e despois falaron dunha imaxe catastrofista que poñía da nosa vila, que non se axustaba á realidade. Bueno, unha opinión subxectiva, como diría o señor, como acaba de dicir o señor Eiroa fai ben pouco. Bueno, pois entonces voulles a dar datos obxectivos. Xa que non lles gusta a miña opinión, lles parece que, bueno, que me levantei hoxe así e digo, vou dicir que hai un montón de locales en Burela que están abandonados. Voulles dar datos obxectivos. Mire, dende que o predecesor da señora López Moreno deixou o cargo, deixou unhas cifras no Concello de comercios, empresas, autónomos, etc. que había. Uns datos concretos. Dende que vostede está gobernando, en Burela perderonse 74 negocios. 74 negocios, repito. Dende que vostede goberna. Somos o segundo Concello da Mariña onde máis negocios se cerraron. Só superados por Viveiro con 78. Datos do Instituto Nacional de Estadística. Podes consultar calquera dos que nos teña a ver. 74 negocios. Dende que vostede é alcaldesa. Se perdeu na nosa vila. Imagínense se non se abriran eses 20. Serían 94. Seríamos os líderes indiscutibles da Mariña. 74 negocios, Fíxese vostede. Isto favorecería crear oportunidades, empresas, negocios, comercios que se adiran, que terían máis ventaxas, crearía posibilidades de diminuir a tasa de paro. Falaba dos datos de prensa. O ano pasado, a finais do ano pasado, saliu unha publicación en prensa na que dicía que Burela lideraba a tasa de paro na Mariña xunto con Viveiro. Eran os dous nos que máis subiran os parados. Pois, bueno, voulles dar unha noticia triste, moi triste. Xa non lideramos xunto con Viveiro. É en solitario. No que vai de ano, Burela lidera a tasa de desemprego na Mariña. 41 desempregados máis no que vai de ano. 41. Duplicamos o segundo concello que máis subeu o paro. Duplicámoslo, Datos que se poden extraer do Servicio Galego de Colocación, Datos obxectivos. Pero, claro, nos creamos unha situación alarmista para provocar o descontento. Bueno, simplemente convido aos veciños e veciñas de Burela que se den un paseo polas rúas principais de Burela, a Avenida Arcadio Pardiñas, ou a Rosalía de Castro, etc. Que conten a cantidade de comercios que poñen, se alquila, se vende, que o conten. Negocios que ata hai ben poucos anos estaban funcionando. E funcionaban ben, Fíxese vostede, está ben que se abriran outros 20 negocios, oxalá se abriran outros 20 máis, pero ainda así a cifra sería negativa. Dende que goberna a señora López Moreno, Burela. Repito, somos o segundo concello no que máis negocios se pecharon, no que vai de mandato, no que vai de mandato, digo ben, e somos xa non só líderes na tasa de desemprego da Mariña, en compañía de Viveiro, senón que agora duplicamos o segundo concello, no que vai de ano, duplicámoslo. E iso que hai xente que vive en Burela, veciños ou futuros veciños de Burela, que ainda non están empadroados. No día que se empadroen, pois, olla, esa cifra vai se disparar. É o que hai. Estos son datos obxectivos. Pero, bueno, somos alarmistas, non sei. O que queira enganase, que se sigan ganando. Din que se nós cambiamos a exposición de motivos, vostedes votarían a favor. Dixeron iso. Ou entendimos mal. Dixeron iso. Non hai problema, quitámola se queren, non facemos exposición de motivos. Se con iso se van xerar máis oportunidades, esa é a excusa para votar en contra de que se xeneren máis oportunidades para as empresas e os negocios de Burela, non hai problema, quitamos esa parte. De feito, falando de negocios que non se beneficiaban, falou de hostelería, comercio, bueno, que sepa que dos 74 negocios, 30 eran do sector do comercio e da hostelería. 30 dos que pecharon. 30, no que vai de mandato. Bueno, vostedes verán. Esta é unha das numerosas medidas
que xa trouxemos a pleno en varias ocasións, como de incentivar a contratación dos veciños e veciñas de Burela por parte das empresas, sexan locais ou non, como, por exemplo, primar a contratación de empresas de Burela e non ter que ir buscar as outras provincias, sabendo aquí profesionais que podan exercer esas funcións, que os hai, ou, por exemplo, incentivar a apertura de negocios. Todas estas son medidas que trouxemos aquí e que vostedes votaron en contra. Esta pode ser unha máis, bueno, vostedes saberán, pero non busquen excusas para dicirlo aos veciños e veciñas de Burela que reducen as súas posibilidades, sobre todo aqueles que teñen iniciativa emprendedora. Se a excusa é a exposición de motivos, non temos ningún problema en retirarlo, pero non busquen excusas. Moitas gracias. Señora Gómez. Gracias. Bueno, desde o primeiro momento creo que deixamos claro que non estamos en contra ni nos opoñemos de analizar esta posible adhesión do Concello de Burela á rede de concellos emprendedores. Ao contrario, todo o que poida beneficiar ao tecido empresarial pois merece ser estudiado con seriedade. E o que cuestionamos é iso, o enfoque da moción, o ton desa exposición de motivos e a falta de coherencia entre o diagnóstico e a proposta, cando di que están os numerosos locales no máis absoluto abandono ou que revirtan a actual situación de abandono que calqueira veciña ou veciño pode percibir. Por iso propuxamos algo moi sinxelo, que se reformule este texto para retirar esa visión tan negativa sobre a situación económica de Burela e que se corrixa o punto de acordo no que se inste ao goberno municipal, como é lógico, e non só á alcaldía. Entón, agradecemos que tomen esa consideración e xa está. Señora Fernández. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, eu volvo a repetir a quen beneficia esta medida que propoñen. A empresas con alta facturación, máis dun millón de euros, e ademais que sexan propietarias de inmobles. Logo, aquí exclúense todos eses pequenos negocios aos que fai vostede referencia e aos que están en alugueiro. Vale, vostedes o que pretendían é que asináramos un cheque en blanco. Despois de traer esta moción varias veces ao pleno, xa podían explicar un pouco mellor, fan copia e pega, cada par de anos volven presentala e traballo feito. Pero é que, ademais, desta vez fan unha descripción degradada da nosa vila, que é algo inaceptable. Eu pregúntome se realmente lles gusta Burela. Se lle dan valor a todas as veciñas que neste último ano abriron as portas dun novo negocio. Ben, pero é que, ademais, nesa rede de concellos non está nin Lugo, nin Ourense, nin a Coruña, nin Pontevedra, nin Vigo. A única cidade que está na rede é Santiago. E fíxese ben no titular da Voz de Galicia. A rede de concellos emprendedores pincha en Santiago á hora de atraer empresas, despois de adherirse no 2019. Ningunha soa empresa cumpriu os requisitos para acceder a esas bonificacións. Incido en que se queren que esta comarca, e Burela en particular, sexa máis atractiva para a implantación de empresas, o que ten que facer a Xunta é mellorar as infraestructuras e os servizos públicos, e non sacar medidas que repercuten nas arcas municipais que volvo a repetir que son moi necesarias para pagar todos eses servizos impropios que a Xunta obriga aos concellos a asumir, o AD, a atención temperá, auxiliares de axuda no fogar. Mais, nós, sabendo o acordo, non nos imos a opoñer. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Señora Gómez, entendínlle que si o Partido Popular facía a modificación do que era o acordo de, en lugar de instando a alcaldía, se fose instando ao Concello ou ao Goberno, como dixo, ao Goberno ao Goberno local. Vale. Ben, nada, eu pouco máis teño que engadir a este punto, estando de acordo no fondo de que, pois, que Burela se poida adherir a esta rede. Sí, lóxicamente, pois habrá empresas que non cumplan os requisitos para facelo, haberá outras que sí, pero non entendo por que hai que rexeitar esta oportunidade así, porque sí, non? E xa para rematar, sí que me gustaría facer mención a noticia que dixo a señora Gómez que saía na prensa de que se abriran 20 negocios. Eu lín a noticia, lín a nova na prensa, e no propio desenvolvemento da noticia creo recordar que poñía que era dentro do ano 2021.
creo recordar, non nos últimos meses. Eu lín a noticia e creo recordar que fora do ano 2021. Tamén é verdad que me entrou a curiosidade dos negocios que cerraran en Burela, pois desde aquela, non tiña o dato de o señor Rouco con eses 74 negocios que cerraron, pero como dixen, todo isto é pois, debate político uns contra outros. Eu a proposta non a vexo mal, pois, oi, se temos esa ferramenta, pois non entendo por que non se pode aproveitar. Como dixen, habrá empresas que sí que compran os requisitos para facerse con esas oportunidades, habrá outras que non, pero, bueno, polo menos está aí pois, para as empresas que sí que os cumplan, non? Nada máis neste caso. Moitas grazas. Señor Rouco, turno de peche. Moitas gracias. Bueno, simplemente aclarar que as infraestructuras son cuestión gubernamental do Goberno Central. Dentro de pouco terá unha nota en prensa na que se lle require a ver se arranxan os socavóns da Nacional 642. O FEBE, que antes se manifestaban a cotío, incluso cortando a liña do tren, agora nadie sabe nada diso. E cada vez vai a peor. Iso son cuestións gubernamentais do Goberno Central, non cuestións da Xunta de Galicia. Sorpréndenos bastante tamén o posicionamento con respecto ás grandes empresas. Non queren que grandes empresas se instalen aquí na contorna, dando por bo o que acaba de dicir vostede, que só beneficia a certo tipo de empresas. Non queren iso. Hai ben pouco ben que beneficiaron a unha gran empresa para que se instalara na sede portuaria. Non se lembra, unha empresa que ni siquiera pagara un céntimo da taxa de licencia de obra. Ni un céntimo, Unha prebenda nunca vista. Pero, bueno, oiga, cada un di o que quer. Como di a señora alcaldesa algunha vez, o papel supertou e todo. Non. Bueno, se o único problema é o tema da exposición de motivos, quitámosle, xa yo dixen, non hai ningún problema. E se hai que instar ao goberno municipal, instamos ao goberno municipal. Por nós non vai haber ningún problema para xerar máis oportunidades para o Concello de Burela, tamén pos coches de particulares, señor Eiroa, para que teñan máis oportunidades. Moitas gracias. Ben, entendemos entón que aceptan a modificación. Se queren variar a exposición de motivos, simplemente sacando esas frases. Non, poden suprimirse, claro, non hai ningún problema. Vale, o acordo sería entonces instando non á alcaldía, senón ao goberno municipal. Agradecemos o xesto, creemos que é o camiño correcto. Sumar e axustar as propostas. Isto non o esperaban seguro, porque notei que traían a versión para que nos negáramos. Traían a versión para... agardaban ou non Ben, procedemos á votación do punto. Votos a favor? Unanimidade. Moitísimas gracias. Ben, procedemos á seguinte moción. Neste caso é unha moción do Bloque Nacionalista Galego, Plataforma SOS Sanidade Pública, para solicitar o apoio á manifestación do día 6 de abril. Señor Pillado. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Vou buscar tamén a unanimidade, creo que me vai costar máis. Pero antes de comenzar coa exposición da moción, gustaríame que os presentes e os que nos siguen dende as súas casas reflexionaran acerca de que supón para eles a comarca da Mariña, non? Mentres o fan, vou ir expoñendo a moción e agardo que os argumentos que dea lle sirvan para esa reflexión, non? Basicamente, por resumir, o que di a moción é máis atención primaria. Vimos nos últimos meses como en vilas como da comarca, como Río Torto, Mura, Subicedo, Trabada, Ribadeo ou Viveiro, houve xa concentracións pola falta de médicos e persoal xeralizada nos centros de saúde, e por iso unha das demandas é dotar os centros de saúde de máis persoal e recursos, non? Máis atención hospitalaria, as eivas e carencias no Hospital Público da Mariña son reiteradas nos últimos anos, sobre todo desde que nos quitaron a nosa área sanitaria, e na actualidade servicios como os de cardioloxía, uroloxía, digestivo, dermatoloxía ou medicina interna fan que teñen unha situación que fan que o hospital se atope en situación de emerxencia por falta de persoal, que provoca enormes listas de agarda, dentro de que a situación xeralizada do hospital é preocupante e os doentes non paran de padecer derivacións a Lugo ou Oula, pola falta de servicios que non se implementaron a pesar da ampliación do hospital.
a falta de persoal chega a todas as categorías profesionais, o que provoca unha carga de traballo que deriva en estrés laboral, non? Por iso, pois tamén, alá na atención hospitalaria, no Hospital Público da Mariña, reclámase máis, sobre todo máis persoal, que é ahora mesmo a eiva máis grande. Non se trata de unha ampliación con total máis edificios que tamén, senón de eses edificios que teñan cheos de persoal e de servizos, que, por certo, dende que se fixo a ampliación do hospital non se dotou de ningún só servizo ao Hospital da Mariña. Por último, a terceira idea que se quere transmitir coa moción é máis sanidade pública, máis inversión en sanidade e recursos humanos para atender a poboación da Mariña e de Galicia, recuperación, sobre todo, recuperación da área sanitaria da Mariña que nos foi quitada, non? E por iso precisamos, en resumo, máis servizos, máis recursos e máis persoal. Paso, para rematar esta primeira intervención, a ler os acordos que se defenden, que son moi sinxelos. Apoiar as reivindicacións da plataforma Só Sanidade Pública, da que forma parte a plataforma en defensa da sanidade pública da Mariña. E 2, facer un chamamento ao conxunto da veciñanza para que participe na manifestación convocada pola plataforma Só Sanidade Pública o día 6 de abril en Compostela. Moitas grazas polo de agora, nada máis. Gracias, señor Pillado. Ben, a ver, hoxe debatimos aquí unha moción que non deberíamos nin de discutir, debería ser innecesario chegar a este punto. Estamos falando dunha demanda xusta, levamos moitísimos anos vendo manifestacións e movimentos que son urxentes, que son necesarios, que a sanidade pública galega se está desmantelando e aquí en concreto no Hospital Comarcal da Mariña estámoslo sufrindo e solamente tedes que pensar pois nos vosos familiares ou en calquera veciño, non? Que é o que necesitamos no noso día a día? Pois ter un médico de atención primaria que nos atenda en 24 ou 48 horas para aquelas enfermidades, non? E aquelas necesidades que temos no noso día a día, porque así teríamos un acompañamento se coidáramos a base da sanidade, despois todo iría mellor. Non é normal que entres na aplicación do Sergas e que a cita máis próxima sexa dentro de 3 semanas. Non é normal. Non é normal que pidas cita para facerlle aos teus fillos a revisión anual e que che digan que non hai pediatra e que tes que facer dentro de outro mes e que te chamen e que che cambien e que pases de ano e sigas sin facer a revisión. Non é normal que estén chamando a persoas para operarse que se tiñan que operar fai ano e medio. Non é normal que esa lista de agarda se pinte de outra forma cando hai, e isto non o digo eu, é que o dicen os sanitarios, os propios sanitarios, porque aquí ao final vivimos primeiro nunha vila pequena, e despois nunha comarca na que nos coñecemos todos e os traballadores e traballadoras do noso hospital son os que mellor saben o que está pasando e os pacientes que teñen a desgracia de non ser atendidos e de aparecer na lista da garda cando os Sergas, en este caso, pois lle interesa que aparezan en esa lista da garda para empezar a contar. E isto non debería ser unha guerra política, é unha realidade que estamos sufrindo. É certo que non hai profesionais, é certo que o Partido Popular seguramente dirá que é culpa do Goberno Central e de que non sacan prazas MIR, e que intentará botar balóns fora, non? Porque é o que se escoita en todos os plenos de todas as casas. Pero o que realmente é unha pena é que non se analice de verdade a problemática que está habendo ahora mesmo co persoal sanitario e por voz deles, porque solamente os hai que escoitar, están sufrindo unha presión que xa non poden aguantar. Burela sigue estando e non empecemos por culpa de quen ou de quen non. A realidade é que Burela, desde que temos hospital, Burela sigue igual de mal conectada que Lugo. Nós non estamos cerca de Lugo, como outras áreas sanitarias, como outros hospitais comarcais que poden estar a 20 minutos da cidade. Nós non. Entón, derivar pacientes días sí e días tamén con todas as súas familias para Lugo, pois pensemos un pouco. Non é algo que nos este beneficiando, que este mellorando. O noso hospital estaba mellor fai 10 anos que agora. Entón, de que nos sirve que a Xunta saia nas súas noticias dicindo que vai invertir, que o hospital vai medrar, se non temos persoas para atendelo? É que non é normal. Non é normal que a cuota non
saía unha noticia, non? Porque isto, 17 cardiólogos en Lugo e un en Burela. Non son prazas, é que prazas en Lugo hai máis. Efectivamente, en Burela hai 3, pero é que cubertas, a día de hoxe, hai 17 en Lugo e un en Burela. E claro, a poboación de Lugo son 200.000 atendidos e aquí temos 70.000, 80.000, en verán moitísimos máis. E outra vez non o digo eu, é que son datos que están nos Sergas. Datos reais tamén é entrar na ficha dos pacientes da nosa comarca e que non teñan médico asignado, e que isto nunca tal se viu. Antes ti entrabas na ficha dos Sergas de cada persoa e tiñan un médico de familia asignado. Agora non. Un día podeche tocar un e outro día tocache outro. E claro, que haxa 11.000 nenos que non teñen un pediatra asignado de referencia, pois creo que é bastante grave. Que haxa máis de 200.000 persoas que están á espera dunha primeira consulta hospitalaria, non sei. Eu creo que a sanidade pública é un ben que todos e todas deberíamos loitar por el, e non con estas guerras políticas e lanzar dardos hacia un lado e hacia outro lado, non? Eu creo que sería interesante por unha vez unirnos todos os concellos desta comarca en concreto, porque temos un hospital que realmente deberíamos estar orgullosos de telo aquí, de telo cerca, e que non deberíamos entrar en guerras políticas de ningún tipo. Moitísimas gracias. Paso a palabra. Sí, xa non sei a quen lle teño que pasar a palabra, porque este tema... Señor Rouco. Moitas gracias. Oxalá foran vehementes como son con isto, co resto de cousas que teremos ao pleno. Oxalá foran igual de vehementes. Todo nesta vida é mellorable. Esa é unha realidade obxectiva. Todo nesta vida é mellorable. A sanidade tamén. Os profesionais, a cantidade de profesionais, sí. A calidade dos profesionais, de algúns profesionais tamén. Fai 10 anos estaba mellor que agora o Hospital da Mariña. Daquela tamén xa gobernaba o Partido Popular. Logo, tan mal non estaban facendo daquela. Está aquí o señor Pillado intentando que lle recorte saber como nos pode dar sí. Bueno, olvídanse de datos publicados o ano pasado. A sanidade da Comunidade Autónoma de Galicia, non lembro ahora a publicación, estaba no top 5 das sanidades españolas, entre as 5 mellores valoradas de toda España. Por riba, se non lembro mal, do País Vasco, que é un referente a nivel nacional. Esquécense diso. Quen promove todo isto? Quen está a promover todo isto? Neste caso, a moción é... Mira como sorrí. O señor, sí. A plataforma SOS Sanidade Pública, non? Creo... Díxono ben. Vale. Bueno. Quen é a plataforma SOS Sanidade Pública? Esta plataforma está apoiada polos sindicatos e partidos de esquerdas de cada territorio e ten a nivel Galicia un único voceiro. Din vostedes voceiro. Nos dicimos portavoz. Manuel Martín García. É correcto? Sí, é correcto, vale. Este médico foi nomeado membro do Consello Asesor do Sistema Sanitario de Galicia polo goberno bipartito entre os anos 2006 e 2009 e participou na elaboración do documento Propostas de Transformación da Atención Primaria en Galicia, publicado en febreiro do ano 2009 pola Consellería de Sanidade, seguía sendo goberno bipartito, asinando un capítulo sobre os PAC, puntos de atención continuada, coas seguintes conclusións, o señor Martín. En la situación actual, os PAC de Galicia presentan unha atención de escasa eficiencia. No ano 2009. Son pouco resolutivos e provocan unha elevada ocupación de profesionales en un escenario de escasez de los mismos, que se sienten frustrados ante el escaso desarrollo profesional que pueden desarrollar en estos dispositivos. Se hace necesario realizar una reforma en profundidad que produzca una reducción del actual número de puntos, un menor consumo de profesionales y una mejora en la calidad asistencial. Isto dicíase no ano 2009. Martín compaxinaba ese asesoramento ao bipartito propoñendo pechar PACs, coa presidencia dunha presunta plataforma en defensa da sanidade pública que, en realidade, defendía o goberno ante as reivindicacións sindicais, como ocorreu coa folga en atención primaria convocada no ano 2008.
Naquel momento, Martín apoiaba ao goberno. Isto xa o escoitaron, ao mellor, todo isto, non o sei. A Asociación Galega para a Defensa da Sanidade Pública emiteu un comunicado cuestionando os paros que convocaban sindicatos, co apoio dos colexios médicos, reduto tradicional dos sectores máis conservadores da profesión médica, dicía o señor Martín. La entidad cuestiona incluso algunas de las reivindicaciones de los facultativos, ya que señala que su negativa a hacer guardias con carácter obligatorio choca con la realidad en la que no hay bolsas de médicos en paro, por lo que esta petición abocaría al sistema de salud, abocaría ao sistema de saúde a pôr en risco a asistencia á cidadanía. Tamén dicía iso neste medio de comunicación o señor Martín. Curiosamente, a mesma asociación que defendía entón as gardas obrigatorias pola realidade da falta de médicos dispoñibles, ataca agora as medidas que toma a Xunta ante unha realidade constatada da falta de médicos nas listas de contratación. Algo que ben dixo a señora alcaldesa, de que isto é cousa do goberno central porque non saca máis mir. A cada un o seu. Desde 2009, Martín e a súa plataforma deixaron de ser tan complacentes co goberno autonómico e pasaron a ser feroces críticos de calquera medida adoptada en materia sanitaria pola Xunta. Destaca a férrea oposición ao convenio sanitario de 2015 entre o Sergas e a Fundación Amancio Ortega, pola que este financiou o importe duns contratos xa definidos pola sanidade pública para a adquisición de novo material de tratamento e diagnóstico do cancro, como aceleradores lineais ou mamógrafos, por valor de máis de 16 millóns de euros. Martín chegou a afirmar en televisión que estes aparellos eran innecesarios, porque xa había moitos recursos que non se estaban a utilizar por falta de persoal. Bueno, en novembro do ano 21, o Consello de Sanidade revelou no Parlamento que os aceleradores lineais instalados a través desa compra financiada pola Fundación Amancio Ortega estiveran activos no 99% do seu tempo programado, polo que non houve ninguna falta de uso, e que serviran para tratar a máis de 27.000 pacientes con 55 tipoloxías diferentes de enfermidades oncolóxicas, mentres os mamógrafos realizaron a preto de 300.000 probas. E isto se opoñía ao señor Manuel Martín, líder da plataforma SOS Galicia, SOS Plataforma Sanitaria, non? Sí, SOS Sanidade Pública, perdón, SOS Sanidade Pública. En cambio, ante o anuncio do goberno de Sánchez de que financiaría a adquisición de novos equipos protonterapia para o Sistema Nacional de Saúde de máis de 280 millóns con esa mesma fundación, nada tivo que decir o señor Manuel Martín. Casualidades da vida. A plataforma SOS intégrase a nivel España na chamada Federación de Asociacións de Defensa da Sanidade Pública. Esta federación, cuxa directiva está en cuxa directiva está o señor Manuel Martín, tivo tristemente célebres intervencións ao inicio da crise da COVID, defendendo que o perigo do virus se magnificaba por intereses económicos. Houbo recortes na sanidade pública e incrementos na privada co goberno do Partido Popular na Xunta? Sempre se dice que houbo recortes, non? Popularmente se di por parte do BNG e do PSOE. Ambas afirmacións son falsas e poden desmentirse cos orzamentos da Xunta. O orzamento dos Sergas aumentou un 45% en relación co que se aprobou por parte do bipartito no ano 2009. E non se trata só de investimento en construcións de hospitais, que sabémoslo ben aquí en Burela, senón que unha moi boa parte do investimento foi en persoal. En relación ao ano 2009, os orzamentos en gastos de persoal aumentaron case que 700 millóns de euros. Case que 700 millóns de euros. Así mesmo, nunca antes houve tantos profesionais contratados. Máis de 45.000. É dicir, unha suba alrededor dun 25%. Máis que en 2008, que había ainda non 37.000 profesionais contratados. Dende o ano 2018, o BNG dicía que eran precisos 200 millóns de euros para salvar a atención primaria. Dicíano vostedes. Pois ben, dende ese ano xa se aumentou en máis de 450 millóns nos orzamentos de atención primaria. Máis do doble do que vostedes dicían. En canto á privatización, o Consello de Contas resalta que o gasto dos Sergas en concertos con medios alleos supuxeron un 4,7% do seu gasto real total.
o Consello de Contas de Galicia. Durante o goberno bipartito, esta cifra aumentou un 48%, ata superar o 6% do gasto real total. Datos do Consello de Contas de Galicia. É dicir, había máis concerto coa empresa privada na época do bipartito da que hai agora. Ademais, na pasada legislatura, votouse no pleno do Parlamento de Galicia, algo que saben aquí os portavoces do PSOE e do BNG, unha resolución que dicía: o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a manter o control sobre o gasto dos Sergas en actividade concertada con medios alleos, é dicir, derivación á empresa privada, mantendo o gasto real neste concepto, en todo caso, por debaixo do 6%, algo que xa se está a facer, do total do gasto real dos Sergas, tal e como o Consello de Contas acredita nos seus informes que leva acontecendo desde o ano 2009. Que votaron o PSOE e o BNG ante esta iniciativa no Parlamento de Galicia? Que lles parece? Non a apoiaron, ningún deles, nin o PSOE, nin o BNG. Se volvesen a gobernar, volverían a aumentar os concertos como aumentaron de xeito exponencial nos 4 anos nos que o bipartito estivo no goberno da Xunta de Galicia. Potencia a Xunta de Galicia a saúde pública? Cabe pouco que dicir, a luz dos datos que acabamos de dar. Fronte ao que a plataforma So Sanidade Pública pide, Galicia conta co cribado neonatal máis completo de España. É un dos calendarios de vacinación máis completos do mundo. Por lo tanto, poucas leccións cabe admitir dunha asociación satélite de algunha formación política. Moitas gracias. Señor Eiroa. Moitas grazas, señora alcaldesa. Vamos, aquí no Concello de Burela, vamos solucionar a sanidade da comunidade, os problemas, perdón, da sanidade, do sistema sanitario na nosa comunidade autónoma, non? Que vou dicir? A verdade é que non teño moito que dicir, porque, lóxicamente, este é un punto que é unha... Volvemos á guerra política, pero xa pasamos a outros niveles, non? Ascendemos a segunda división con temas que se debaten a nivel autonómico e traémolos aquí, pois porque hai que traelos, non? Quen non quere unha sanidade, un sistema sanitario eficiente e de calidade? Eu creo que todos os que estamos aquí o queremos, todos os veciños e veciñas de Burela, todos desexarían ter un sistema sanitario ideal. Eu vou facer un pequeno escenario do que nos entendemos por un sistema sanitario ideal, que sería que calquer persoa da comarca, calquer persoa que sentise que algunha indisposición ou algún problema de saúde, pudese acudir a un centro médico, a un hospital, e no mesmo momento houvese un sanitario persoal que o atendese, non? Todos queremos que cando vamos pedir unha cita médica, teñamos ao día seguinte esa cita médica. Todos queremos que, se vamos ao médico e temos que facer unha proba, que nos den ao día seguinte ás 8 da mañá. E se resulta que esa proba xa nos dan os resultados no momento e nos dicen que temos que facer algunha operación cirúrxica, que nos operen ao día seguinte. Quen non quere isto? Nos entendemos que isto sería un sistema sanitario ideal, perfecto. Pero isto, por desgracia, non existe. Os medios son os que son, tanto medios económicos, medios materiais, medios de traballadores, de empregados, de sanitarios. Entón, por eso, os sistemas sanitarios se diseñan principalmente en dous conceptos, que é na cantidade de poboación e nas enfermidades a tratar. Isto é o que nos entendemos como un sistema ideal, pero, como digo, non existe. Quero decir con isto que non hai nada que facer? Non, para nada. Hai que estar, aí encima para tratar de solucionar os problemas e que o sistema sexa o máis eficiente que se poida. Alguén dos que estamos aquí ou alguén que nos poida estar vendo cree que é un problema político? Voulle dar un dato. Non é un problema político. Porque naide dos que estamos aquí ou dos que nos poidan estar vendo lle entraría na cabeza que un partido político, da igual da cor que sexa, PP, PSOE, BNG ou que corresponda,
non quixera solucionar este problema. Quen non querría poñerse a medalla de nós amañamos o sistema sanitario da Comunidade Autónoma de Galicia? Quen non quere? Todos. Pero, por desgracia, non vai pasar nunca. Goberne quen goberne, sexa o PP agora, ou cambien ou non cambien, o problema vai seguir sempre sendo os mesmos. Persoal, medios económicos e outros que citou anteriormente a señora alcaldesa. Como digo, hai que melloralo. Nos, por suposto, estamos de acordo en que se poñan os medios precisos, os que fagan falta para melloralo, que a xente non teña que esperar de tempo para facer as súas probas, para ter as citas médicas, para facer as súas operacións quirúrxicas. Tamén somos comprensibles en que vivimos nun mundo limitado, con medios limitados, e que, as solucións aos problemas virán vindo pouco a pouco. Tamén sí que vexo moitos análisis no sentido que hai problemas, analízanse os distintos problemas. Faltoume no debate algunha proposta, non? Falouse do tema de persoal, falouse de tema económico, claro, simplemente aumentando orzamentos ou aumentando en materia económica solucionaría ese problema? Non. Non se iba a solucionar. E isto, goberne o PP, goberne o PSOE, goberne o Bloque Nacionalista Galego, a nosa comunidade autónoma. Non é un problema político. Existe un cúmulo de circunstancias e de problemas que provocan que as situacións sexa o que sexa. Dito isto, pola nosa parte, apoiamos que se reivindique todo o que se considere oportuno por parte dos afectados, por parte da población, por parte de calquer veciño ou veciña de Burela, para ter un sistema sanitario máis acorde ás necesidades do que precisamos, non? E, polo de momento, nada máis. Moitas grazas. Señor Villar. Ben, por ir contestando, primeiro de todo agradecerlle o ton ao señor Eiroa, bastante diferente do que ten á súa esquerda, pero claro, entendo agradecerlle o apoio, entendo que temos unha forma completamente diferente de ver a política e o mundo se cree vostede que o problema sanitario, que é moi lícito que o crea, que o problema sanitario non é un problema político. Pois se a sanidade non é un problema político, pois é certo que temos formas moi diferentes de entender a política e a vida en xeral. Mire, tamén por dicirlle, non se trata de que te operen ao día seguinte. Trátase de que no centro de saúde do hospital haxa persoal que te poida atender e facerche unha consulta para que se te ten que operar ou non. Vamos, basicamente non che deixen enfermar ou empeorar ou morrer incluso. Non é que queiramos que operen ao día seguinte, trátase de que te poidan ver e tratar. Basicamente, un pouco vai máis por esa liña que non pola outra. Logo vexo que a camiseta da plataforma lle gustou ao señor Rouco, véndese a 10 euros na plataforma, se tamén a queres, pois contactas con calquer da plataforma, xa que non van poñer médicos, polo menos poden colaborar comprando a camiseta, unha idea que lles dou. Indo xa máis ao... Dicía vostede que estaba como anotando por onde lle podía salir, xa te lle anotado aquí ataques aos integrantes da plataforma sanitaria. Acertei, polo que fora, acertei. Neste caso foi a un, que vostede centrouse no... Agradezo que non atacar desta volta aos compañeros da plataforma sanitaria da Mariña, que outras veces sí que te hayan atrapado bastante, xa te atrapou hasta Sánchez, pero máis para baixo non atraparon, pero centrouse vostede no voceiro da plataforma SOS Galiza Sanidade Pública, fixo ataques da súa época anterior, das cousas que dicía, entendo que isto é feito así, vostede ataca a esa persoa porque lle mandaron un argumentario dende Santiago, non se molestou en facer un argumentario máis vincou de momento, máis achegado á comarca da Mariña, porque o todo é mellorable, sabemos que a parte do argumentario que traballa o PP en toda Galiza, fixo unha alusión á calidade dos profesionais, que non sei moi ben a onde viña, supoño que sería polo propio portavoz da plataforma, pero claro, vostede céntrase no portavoz da plataforma sanitaria, falaba do seu pasado e todo, mentre se está ahora agardando, pode revisar os conselleiros de sanidade que houve, as conselleiras e directores e directoras xerales de sanidade, a vinculación que teñen ahora co sector sanitario privado. Investigue tamén. Igual que investigou e axudaron a investigar sobre o voceiro da plataforma, pois investigue tamén sobre a relación que hai dos que foron conselleiros de sanidade ou directores xerais de sanidade, en que clínicas están colocados
colocados agora, non? Ben, mire, na plataforma sanitaria hai representantes, efectivamente, das organizacións políticas e sindicais e de todo tipo de colectivos sociais e culturais. Pero claro, cando vostedes ganan as eleccións, presumen do arraigo que ten no tecido social do país. Pero vese que aí tamén minten. Porque cando somos nós os que estamos do lado da xente, eso non lles gusta. Porque, bueno, a plataforma sanitaria ten demostrado que conta co apoio de miles de persoas na Mariña. Veuse o domingo pasado, non? É un orgullo tremendo para os que formamos parte dela. O que non sei é como non lles dá a vostedes vergonza decir todo o que din sobre esa xente. Non sei como non lles dá vergonza, porque están moi preocupados, por exemplo, nas redes sociais por unhas desafortunadas declaracións do alcalde de Foz, pero non lles preocupa que deriven doentes de Foz a Burela, como pasou o luns, porque non hai médicos no centro de saúde de Foz, e os derivaron ao PAC de Burela, co que se supón para o PAC de Burela. Que iso nos pode pasar a nós, pois, en calquer momento, que non haxa médicos no centro de saúde de Burela, nos deriven a outro lado. Aínda que, ao mellor, igual era algo que sí que queremos, que nos deriven a outros centros de saúde. Porque quero recordar que, por exemplo, no centro de saúde de Burela non hai, desde fai moitos anos, non hai servicio de fisioterapia, que é algo que reclamamos nós desde fai moitos anos, cando se hai nos outros centros de saúde da comarca do mesmo tamaño. Xa sei que vostedes teñen a solución. Curiosamente, o 4 de agosto de 2022, cando traían tamén a moción dos concellos emprendedores, traían tamén unha moción para que o Concello de Burela asumise o servicio de fisioterapia a domicilio. Evidentemente concertado con clínicas privadas, porque evidentemente todo eso, e a pesar do que vostede acaba de decir, todo obedece a un plan, que é precarizar o servicio sanitario público e beneficiar e favorecer o negocio do servicio sanitario privado, non? Pero, por exemplo, últimamente tivemos a noticia de que hai un servicio, o único servicio que dotou novo, que dotou os Sergas aos centros de saúde, tamén ao de Burela, que é o de nutricionista, ese servicio xa o precarizaron. En Galiza, onde había 96 nutricionistas nos centros de saúde, ahora hai 45, menos a metade. Aquí na Mariña tiñamos 4, e agora queda unha, curiosamente, a que estaba no centro de saúde de Burela, que agora ten que engadir a súa carteira de Burela, pois ten que engadir, multiplicarse, e atender tamén en Viveiro, Ribadeo, Mondoñedo, xuntamente coa consulta de Burela, a toda a sanidade, a todos a carteira que poida haber dese servicio de nutricionista na Mariña. Evidentemente polo mesmo precio, non lle van pagar nada máis. A maiores ten que amañarse para facer o seu traballo. E xa non digamos o servicio de pediatría, que en Burela moitas veces, como xa comentou a alcaldesa, cando falta o pediatra ou a pediatra, pois as familias teñen que desplazarse a outros centros, e somos tamén derivados, ou son tamén as familias derivadas a outros centros de saúde. E logo vostede fixo unha alusión ao negocio privado ou tal, dígalle vostede, señor Rouco, a xente que a chaman por teléfono para que se quera adiantar nas listas da Garda, que pode ir ao Polusa tal día, en vez de estar na lista da Garda do servicio público. Dígalle a vostede se eso non é favorecer o servicio privado. Porque vostede veñen negando aí todo, negando a realidade, e nós non nos inventamos eses datos. Nós non nos inventamos a falta de persoal, nem nos inventamos 5.000 persoas en Viveiro. O que pasa é que vostedes non paran de inventarse excusas para, con respecto á sanidade pública, porque a xestión que fan é lamentable, polo de agora, nada máis. Ben, fixo a pregunta ao señor Rouco de si escoitáramos isto antes. Pois miren, eu escoitei no este martes no pleno da Deputación, porque claro, vostede trae aquí o argumentario do seu partido, que é normal. A min o meu partido tamén me dá argumentario, non, para certos temas, pero claro, eu aquí non o tiven que utilizar. Porque eu aquí estou para defender aos veciños e veciñas de Burela, en este caso os de toda a comarca, porque coñezo ben a problemática que hai no noso centro de saúde e no noso hospital. Entón non me fai falta o argumentario do partido, porque podo falar con honestidade de datos reais que lle están pasando a persoas coñecidas, familiares e aos médicos, que son moitos amigos, veciños. E solamente hai que falar coa xente, escoitala e vivir a realidade, non chegar aquí e dicir exactamente o mismo que escoitei o martes no pleno da Deputación. Entón, claro, entendo, é que non teñen nada que dicir. Non teñen nada que dicir. Entón, póñense rojos, miran para o papel e leen o que lles pasou o partido para correr e tirar para adiante. Decía o señor Eiroa, non teño moito que dicir, ascendemos a segunda división, creo que non é un problema político. Señor Eiroa, de verdade, céntrese
e valore onde está sentado, porque vamos camiño dos 2 anos de goberno, e que comeza as súas intervencións moitísimas veces con esa frase, e claro, tamén me chama moitísimo a atención que poña excusas coa sanidade pública, coa xestión da sanidade pública, hai que ir pouco a pouco. Pero despois ven aquí e con calquer expediente, claro, hai no que ter o día seguinte, non se pode ir pouco a pouco, entón mida e sexa coherente. Decía o señor Rouco que poñía todo ese diñeiro encima da mesa, toda a inversión, non? Porque está aquí, evidentemente, para defender pois, a Xunta, e non os nosos veciños e veciñas, entón poñía todo ese diñeiro encima da mesa, pero é que o peor é que é real. É que se está poñendo todo ese diñeiro encima da mesa, entón non é cuestión de que non haxa diñeiro, o sea, analíceno e pénseno ben. É que hai diñeiro, que é o peor, porque se me dis, pois non hai partida económica, non hai partida orzamentaria, non, é que hai diñeiro e estáse xestionando mal, porque estánse pagando gardas a moitísimo diñeiro, estánse movendo médicos de un centro a outro centro e estáse xestionando mal, aínda encima, os fondos públicos. Entón, a política é xestión e débese xestionar ben o persoal. Decía o señor Eiroa, claro, é que non se expón nada encima da mesa, pero vamos a ver. Se leva anos pedindo que, por favor, que as condicións dos médicos e médicas, non somente da atención primaria, sino tamén dos hospitais, no noso caso, do noso hospital comarcal, que sexan estables. Solamente eso, que sexan estables, que teñan un contrato estable, que non sexan contratos de 3 meses, de 4 meses, claro, normal, suben as cifras, si hai non sei cantos médicos contratados, en que mes? É como os datos que deu antes do INEM, é que vostede colle os datos que a vostede lle interesan, colle os datos dun mes, que pode ser, non sei, por exemplo, porque acaba de pechar unha gran empresa, por exemplo, entonces colle os datos do mes que máis interesa, colle os datos publicados do ano pasado. Os datos maquíllanse, señor Rouco. Eses datos de sanidade maquíllanse, porque é o que falamos. Ti na lista da garda, e sabémolo todos, entras desde que te chaman por teléfono e che din, acabas de entrar na lista da garda. Pero antes estás na nube. Estás no aire, non sabemos onde estás. Entón, claro, os datos de Galicia van moito por diante que de outras comunidades que sí que teñen a lista da garda dende o principio. E iso é que solamente hai que informarse un pouco. E vostede sábeo. Vostede sabe. O que pasa é que ven aquí con ese o argumentario do Partido Popular a soltar o mesmo que escoitei o martes no pleno da Deputación. É moi triste porque xa deixa entrever pois todo. O sea, non hai nada máis que dicir. Ese argumentario que van a utilizar, decía Van Gaal, sempre positivo, nunca negativo. Ese dito para o señor Eiroa non funciona, porque el xa a modo catastrofista total dice que jamás se vai arreglar, da igual que en goberne, oxalá exista a oportunidade de cambio para simplemente demostrar que as cousas se poden cambiar. Moitísimas gracias. Paso a palabra ao señor Rouco. Moitas gracias. Fora mellor que non dixera iso. Foralle mellor. Porque se son original, vostede vai levar por todos os lados. Amenazas? Amenazas non, realidades. E voulle demostrar agora mesmo. Mire, non desmentiron ni un só dos datos que dimos aquí. Eu aporto datos. Non desmentiron ni un só dos datos, porque non poden desmentilos. Igual que non poden desmentir que é o Goberno Central quen decide sacar máis plazas ou non do MIR, vale? Non desmentiron ningún dato. Igual que non desmentiron na moción anterior que dende que vostede goberna cerraron 74 negocios. Iso foi máis amplio, non foi do último mes. 74 negocios. 30 deles do comercio e da hostelería. Desmenteu acaso os datos que saliron o ano pasado na suba da tasa de paro que lideraba Burela conxuntamente con Viveiro? Desmente ou non? Non. Son datos anuais do ano pasado. Eu, se quere, digo os datos que hai dende que vostede empezou a gobernar, pero é mellor que non, É mellor que non. Mire, sorpréndenos... Mira, vou ser original. Isto sí que nos coitou o martes. Vou ser original. Sorpréndenos bastante as súas declaracións, intentando lerlle a cartilla á Xunta de Galicia, que, bueno, como dixen, todo é mellorable nesta vida. Todo é mellorable.
unhas cousas máis que outras. Incluso quen esteña á fronte das alcaldías. Eso tamén é mellorable. Pois miren, parece mentira que vostede e o señor Pillado sexan tan vehementes co trato que ten a Xunta de Galicia con respecto ao persoal cando vostedes teñen un procedimento aberto aquí no Concello de Burela. Un procedimento aberto co persoal do Concello. Parece mentira que vostede diga iso. É que debería ser bastante máis prudente vostede e máis os seus compañeros de goberno por unha sinxela razón. Que cree que opinaría a ministra Yolanda Díaz? Yolanda Díaz. Se soupera como teñen contratado o técnico de urbanismo que asina os informes. Mandaría esa inspección de traballo. Porque eso é totalmente irregular o que vostedes están a facer con ese posto de traballo. É totalmente irregular. Quere que probemos a ver que pasa? Non hai ningún problema, Convídenos a iso, a ver que pasa. Se ven inspección, a ver que diría desa contratación, dese posto. Miren, esta xente que goberna Burela, estes concelleiros e concelleiras, son tan fabulosos que chegaron a facer cousas que nin o seu predecesor foi que han de facer. Non foron capaces nin sequera de constituir un tribunal, un simple tribunal para elexir ao persoal de varios servicios puntuais. Por exemplo, este que acabamos de citar, de urbanismo. As persoas que nomearon para dirixir esa selección, resulta que non tiñan a cualificación necesaria para formar parte dese tribunal. Tuveron que desmantelar todo e volver a empezar. Fíxense en que mans estamos. Acabamos de demostrar hai un pouquiño que as persoas que gobernan o Concello de Burela repiten os seus erros constantemente. Non son capaces de contestar aos requerimentos xudiciais en tempo e forma. En tempo e forma. Tenllos que requiritan 2 ocasións e ameazalos dende a xudicatura con sancións para que vostedes se movan e deixen de mangar o cazo. Esta é a realidade. Esta é a realidade deste Concello. Antes falou o señor Pillado da fisioterapia a domicilio. Entonces, vostede di que o Concello de Ourol está facendo algo indebido. Está facendo algo indebido. Darlles unhas facilidades aos seus veciños e veciñas. Poñer ao servicio deles para implementar unha situación que se dá nese Concello a un persoal de fisioterapia. Eu dígollos en serio, se algún día houver un cambio de goberno neste Concello, garantolles que intentaríamos traer os maiores e os mellores servicios posibles para os nosos veciños e veciñas. Implementaríamos de todas as formas. O de servicio de fisioterapia, un deles. E non nos escudaríamos en competencias impropias. Esos son cartas de mal pagador. Non lles vai tamén a xestión económica, sempre andan sacando peito do remanente que teñen. Pois xa saben. Por certo, como vai o presuposto? Xa se sentaron a valoralo? Xa se sentaron? Xa empezaron a traballar con iso? Xa estamos en marzo, chegando a abril. Queremos que, a ver se esta vez antes do verán, podemos telo enriba da mesa. Vale? Isto é así. A sanidade é mellorable, pero os datos son os que son. Repito, non lembro ahora mesmo o ano pasado en que publicación saiu, a sanidade galega, unha das 5 máis valoradas do noso país, por riba de sanidades de outras comunidades autónomas que teñen moito prestixio a nivel social. Vostedes sigan empregando isto, abandeirándose con isto, envolvéndose nisto, nesta plataforma para seguir facendo campaña en contra do Partido Popular, en contra da Xunta de Galicia, en contra dos servicios. Por certo, un dato que me veo agora á mente. Mire, se son original. Na época do bipartito, sabe canto invertiu o goberno bipartito no Hospital da Mariña? Neses 4 anos que estuvo gobernando o bipartito na Xunta de Galicia. É fácil a cifra, para todos os veciños e veciñas.
É moi fácil, é un número só. Un número só. 0. 0. Recoñecido en sede parlamentaria non hai tanto ante unha pregunta do Partido Popular. 0 euros. Inverteu o goberno bipartito no Hospital da Mariña de Burela. E vostedes queixanse das sucesivas ampliacións. É increíble, increíble. Non hai profesionais, hai que conseguir máis profesionais. A Xunta de Galicia, o Sergas neste caso, trata de sacalos de debaixo das pedras, pero é moi complicado. Moi complicado. E nesas estamos. Intenten mellorar nos seus ataques, que sexan un pouco máis orixinais, e esperemos que a sanidade galega, a sanidade do Hospital da Mariña, da atención primaria, de toda a contorna, nos vindeiros anos vai mellorando pouco a pouco. Moitas gracias. Señora Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Hoxe que viñan son de paz, pero non hai maneira. Non dan opción, non hai... Un día que podíamos ter un pleno tranquilo e acabar a xiña, pero bueno, vámonos centrar logo. Vámonos centrar. Dice a señora alcaldesa que cando son estes temas que vou pouquiño a pouco e cando son do Concello, pois ou hai que traer expedientes, exixo... Bueno, xa non me acordo exactamente que palabras dixo. Señora alcaldesa, eu son concelleiro de Son Burela a nivel local. A min, principalmente, preocúpanme os problemas que teña Burela. Este da sanidade, ainda que me preocupa, porque é un problema común e social, vostede non vai poder facer nada ao respecto. Entón, que quere que lle diga? Eu xa sei que vostede xa dixo antes que tiña aí acusando ao señor Rouco de que lle daban o argumentario partido, a vostede tamén. Eu fixen eu, e de feito, mire o que escribín fai 5 minutos, este cachín. O meu argumentario político, porque o demais, pois, é o que entendo según a documentación que presentan, é o que me sale expoñer según os meus criterios. Ben, dicía que hai diñeiro para solucionar todos os problemas. Hai diñeiro, que o problema era a xestión. Eso dice vostede. E volvo aos problemas que ten Burela, porque, lóxicamente, a min o que me preocupa é Burela. Eu sei que vostede ten outras miras, de feito está na Diputación, e daí para arriba. Chegará, está o facendo moi ben, siga así. Pero eu centrome en Burela porque é o meu ámbito, é polo que me metín aquí neste mundo, e tuve a sorte de que 283 personas me votaron e aquí estou. Que máis cousiñas, máis cousas? Ai, sí, eu tamén vin o vídeo do alcalde de Foz. É simpático. A ver, eu entendino, pois eso, dentro dun contexto festivo, bueno, non lle toma mal, e tampouco lle toma mal porque é verdad o que dixo. Entonces, pois, tampouco lle podemos tomar a mal, non? E, bueno, señor Pillado, simplemente unha pregunta, porque lembro como se fora onte, cando fixen no primeiro pleno ordinario, cando trouxen as miñas primeiras mocións, e dentro da miña ignorancia política, enténdese ignorancia, o que é o descoñecemento do funcionamento dos plenos, claro, presentei unhas mocións para recuperar uns pasos de peatóns aquí en Burela, e vostede argumentou pois, que non podía apoialo porque non eran mocións, non? Tamén podía preguntarlle á señora Gómez, que antes fixo a matización de que se modificara o acordo de instar a alcaldía por instar ao Concello de Burela, ou ao goberno, non sei como quedou ao final. Claro, eu vexo estes acordos e que lle digo? Digo yo mismo que me dixo vostede a mí? Digolle que isto non é unha moción? Podía yo dicir, pero vou ser máis elegante. Non yo vou dicir. Vou tratar como se fose unha moción. Por qué? Pois mira, porque me apetece. Dito todo isto, é que o están facendo moi ben no debate político este que non ten directamente nada que ver co Concello de Burela, porque non se vai facer nada directamente co Concello de Burela, eu, a partir de aquí, amáñense vostedes. Moitas gracias.
Turno de peche, señor Moi Pillado. ben, moitísimas grazas por estas últimas intervencións, foron declaradoras. Señor Eiroa, non lle dixen que foron ou non unha moción, eu apoiado no criterio técnico de quen era o secretario naquele momento, fixose ver como era a realidade. Faga vostede o que queira, que é o que fai sempre, pero quero recordarlle, agora aproveitando que vostede no pasado pleno fixome unha preguntoume se tiña algo encima da mesa de naranxas agrias para a ponte de Ijogaray. Eu dixenlle que non, pero que cando quixera, que se tiña vostede algunha proposta, podía vir ao meu despacho, ao Concello, falar comigo cando vostede quixera para facer unha proposta e podíamos intentar chegar a un acordo para iso. Falta o día que veña vostede a facerme algunha proposta con respecto a iso, O sea que as propostas vostede despois, pois, non sei, pero non debo ser tímida, iso que hai moitos anos que nos coñecemos, pero polo que fora, non nin veu polo Concello buscarme, nin me dixo nada, nin me avisou, nin me chamou, nin me mandou un WhatsApp para quedar, para facer unha proposta ao respecto. Entón, que, claro, vostede fala moito e dice que como se non lle permitíramos, digamos, facer o seu traballo de alguma maneira, pero cando lle pedimos propostas, pois tampouco a que se nos den tampouco. Volvendo, como digo moitas veces, volvendo ao rego, eu quero recordarlles aos dous, aos voceiros da oposición, que os veciños e as veciñas de Burela, aparte de ser veciños e veciñas de Burela, son usuarios da sanidade pública. Entón, un tema con respecto á sanidade pública, ó sorpresa, tamén lles afecta aos veciños e as veciñas de Burela. Hai que dicir eso, de que non ten nada que ver con Burela, vale, ben. En Burela non hai un hospital, nin hai un centro de saúde. Vale, non lle afecta ao Concello de Burela, o sea, o Concello de Burela non debe estar apoiando aos veciños e as veciñas, non lle afecta aos veciños e as veciñas de Burela, non lles afecta esta temática. Pero logo, claro, pois xa nos vamos á outra intervención, a do señor Rouca, a aparecer a culpa da situación da sanidade pública e da praza de arquitecto do Concello de Burela. Claramente está totalmente vinculado o tema dunha praza no Concello de Burela coa situación da sanidade pública, que é espectacular. Logo o mantra totalmente repetido de todo é mellorable, dígallo a quen pide unha cita e lle dan para darle un ano, xa lle din os profesionais, non, mira, é mellor que pida esa cita e faga esa reclamación porque van che dar para dentro dun ano. Pois dígalles a eses que todo é mellorable, dígallelo, vai á súa casa ou vai a urxencias cando moitas veces están ali facendo o tetris coas persoas que hai en urxencias cando se amontona a xente, dígalles que todo é mellorable, vai ali e dígallelo. Porque logo veñen co outro gran mantra, que é o de que non hai persoal. Non hai persoal, está cheo privada del. Dicen, o Sergas busca o persoal debaixo das pedras. Agora, as clínicas privadas deben chamar pedras, ou a pedra. Aquí é un mesón hostal, pero debe haber clínicas privadas que chaman as pedras. Porque é evidente que o persoal está na privada, está fora de Galicia, porque iso é a consecuencia da xestión nefasta e das pésimas condicións laborais que se dan ao persoal. O que pasa é que vostedes, para defender a nefasta xestión do Partido Popular da sanidade pública dentro da Xunta, pois ten que requerir este tipo de mentiras, intentar repetir unha mentira 100 veces ou 1000 veces para que pareza que é verdade. Pero como vostedes teñen moito costume de meter o debate na lama e facer referencias a cousas que non teñen nada que ver, non vou a seguir por aí, non lles vou a repetir máis nese sentido, e quero agora, naquele comezo que lles dixen que todos os que estamos aquí e os que nos venden da casa que fixaron unha reflexión sobre o que para eles significaba a Mariña, quero dirixirme a unhas persoas que seguramente saben moi ben o que se levan moito tempo sabendo o que significa a Mariña. Quero dirixirme a esa xeración de mulleres que tiveron que ir para ir a Lugo, que pensaron que coa construcción do Hospital da Costa iso xa remataría, que te digo Lugo, digo para ir a mellor na Xesta ou na Vallendoria tamén, para ir a Lugo. Pois que pensaron que coa construcción do Hospital da Costa iso xa remataría e ora ben como as súas fillas ou as súas netas teñen que volver a pasar polo mismo. Ou quero dirixirme a esa xeración de homes e mulleres que traballaron no mar, no sector agrogandeiro, no sector forestal, en calquer tipo de oficio, que levantaron esta comarca traballando e pagando impostos para que tuéramos uns servizos, e que agora ven como para cambiar a pila do marcapasos teñen que ir a Lugo, porque todo é mellorable. Ou que para unha consulta en dermatoloxía que vas a Lugo en 5 minutos a tenda, mandante para a casa, tamén teñen que ir a Lugo. Ou para facer unha panorámica dental, que tamén chegas ali 5 minutiños e para a casiña, e tú vas que ir a Lugo. Pois eso debe ser que, porque todo é mellorable, ou nunca se vai solucionar, que é o que din aquí os dous voceiros que me acaban de falar, non? Pois a todas esas xeracións de persoas que traballaron tanto, pagaron tantos impostos para que tuéramos eses servicios ou a cadar eses servicios, quero lles dar as grazas, porque grazas ao seu traballo
nós temos uns dereitos que intentamos defender e darles as gracias por estar o pasado domingo 23 de marzo en Viveiro xunto a outras 5.000 persoas axudándonos na loita para eses privilexios, eses servizos e dereitos para tamén as xeracións futuras. E darles as gracias porque sei que o próximo 6 de abril tamén van estar con nós defendendo os nosos dereitos. Porque, mentres uns íbamos da man, ombreiro con ombreiro, defendendo a Mariña, a de verdade, outros estaban defendendo a outra Mariña, a das mariscadas. Porque, mentres uns defendemos os sectores públicos, os servizos públicos, outros defenden intereses privados e partidistas. E esta xente a que me dirixín sabe perfectamente quenes somos nós. Por iso, como xa lle dixen antes, para nós é un orgullo tremendo formar parte da Plataforma Sanitaria da Mariña, recordarles que hai autobuses á disposición da xente para que poida desplazarse a Santiago de Compostela o día 6 de abril e animar a todo o mundo a participar nesa manifestación a que nos vemos o día 6 de abril en Compostela, máis nada. Ben, gracias, señor Pillado. Imos a proceder á votación. Antes quero dicir que me parece bastante triste recurrir ás ameazas, aos ataques persoais, balóns fora, cando estamos falando da sanidade pública, que de todos e de todas debemos defender donde sexa. Votos a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego. 7 votos a favor, votos en contra, abstencións, 6 abstencións. Ben, pasamos ao apartado de rogos e preguntas e paso a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Antes de nada, decir que toda persoa que se sinta ameazada en algún momento debería acudir á xustiza. Debería acudir á xustiza. Non hai que calar, non hai que esconderse na casa, hai que denunciar. Cando alguén se sinte ameazado. Dito isto, despois do monólogo que xustifica o salario do señor Pillado, imos co seguinte. Miren, vou empezar polas dacións de contas, esas que xa non podemos debatir no punto correspondente. No decreto 278 do ano 25 aparecen, nese, máis en varios sucesivos, aparecen devolucións, decretos para devolver case que 1.500 euros en cada un deles, que hai que devolver pola contratación de varias persoas do Risga na convocatoria do ano 22 porque non se puido xustificar a subvención. Queremos saber que pasou con iso. No decreto 266 de contratacións figura que parece ser que se incluíron 2 sobres para a presentación de ofertas na licitación do expediente 300/2025. Como é posible isto se a plataforma de contratación do sector público non o permite? Como é posible que aínda non sepan isto? Servicio no decreto relativo ao servicio da recollida do lixo, non teño aquí apuntado, pasouseme o decreto en concreto, pero xa o buscarán, saben vostedes o que colgaron. Nas enquisas de valoración que falla a consultora, pon que todo é maravilloso, dalle a máxima puntuación a todo. Into Consulting, concretamente a empresa esta de Pontevedra, que contratan asiduamente, dando máxima nota a aspectos tales como que non quedan, atención, que non quedan voluminosos ao aire libre nos contedores. Non quedan voluminosos ao aire libre. E tamén que non quedan restos de lixo fora dos contedores. Bueno, os veciños e veciñas que nos estarán vendo saberán que en numerosos barrios é habitual este proceder. Non sabemos cando fan as enquisas, se van os días que ven ou que non, pero deberíanlles dicir que se centraran un pouco máis nestas cuestións, porque darlle a máxima puntuación a isto, como ademais especifican que non se atopou ningún só contenedor no que sucedera iso, e faltará a verdade, como diría algún portavoz nacionalista desta corporación. Calquera veciño ou veciña, como digo, sabe isto. Como é posible que se este pagando unha consultora que diga estas cousas? Así, non me extraña que despois as cifras de satisfacción que saca aquí ás veces a señora López Moreno dean o que dean. Normal que fale vostede de datos manipulados. Normal, E que máis? Mire, por certo, isto xa advertimos, que ia pasar, que non se iba a dar cumprido con isto. De feito, nese mesmo decreto,
figura no informe de Into Consulting que non se están a cumplir cos pregos, que non se están a cumplir coas horas de traballo en determinados apartados. Como é posible iso? Como é posible iso? No relativo a... sí, hai un decreto tamén no que nesta ocasión a señora López Moreno, mediante decreto da alcaldía, levanta o reparo a máis de 133.000 euros en facturas. Máis de 133.000 euros que viñan reparadas do anterior interventor. No que vai de trimestre xa van máis de 300.000 euros levantados de reparos en que consideraba o anterior interventor que non se podían facer porque non cumplían as características que debían de ter. Neste sentido, sabemos que esta cifra vai baixar a partir de agora, sabemos que o cambio de interventor probablemente traia un cambio de criterio máis favorable ao Concello. Despois, hai un decreto da alcaldía no que se di que, visto o informe de tesorería de 3/2025 de 12 de marzo de 2025 emitido de conformidade co establecido no, cita hai unha legislación, polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios da administración local con habilitación de carácter nacional, que conclúe que no momento de adoptarse pola Xunta de Goberno a resolución administrativa referente á concesión dunha licencia urbanística, debe aprobarse, atención, unha liquidación provisional. Escoitaron isto? Sonalles de algo? No anterior pleno debatimos un tema moi parecido a isto. Unha gran empresa do gran capital, destas de máis de 1 millón de euros, que dicía a señora Fernández, é que non pagara a taxa correspondente como a calquer veciño ou veciña de Burela, non houve ningún problema. Pero aquí, neste informe deste decreto, dice que debe aprobarse a liquidación provisional, non, sin excepcións. Despois disto, pasamos a varios rogos e preguntas. Para cando o Concello de Burela pensa arranxar o alumeado das rúas que hai no cemiterio da Puida? Isto xa é unha petición recurrente dos veciños. Trouxémola a pleno no último ano non sei cantas veces, e seguimos na mesma. Menos mal que traballan 24/7 por Burela. O goberno da señora López Moreno considera que os veciños da Vila do Medio pertencen a Burela, sí ou non? É sinxelo de responder sí ou non. Xa lles reclamaron hai meses que rozaran os camiños que hai neste barrio e nada de nada. Tamén lles reclamaron en diversas ocasións que colocaran sendas tubaxes para poder acceder a fincas rústicas. Vostedes comprometéronse, sí, vostede, señor segundo tenente da alcaldesa, vostede mesmo se comprometeu con estas persoas. Díxolles que, díxolles que sí, e resulta que siguen esperando. Siguen esperando. Sí, circos hai moitos. Uns de calidad e outros de menos. Non sei se a estes veciños tamén lles dixeron que tiñan 4 anos para facer as operacións básicas que vostedes lles comprometeron en campaña electoral. Cando pensan tomar medidas para arranxar o alumeado da entrada de Burela vindo de Cervo? Cando? Ben se ve agora cales son os báculos que non teñen luminaria. Vese perfectamente. Bueno, os que haxa. En que estado se atopa a denuncia feita por un veciño contra o Concello de Burela a principios deste ano por haber caído ao tropezar cun adoquín levantado na avenida Arcadio Pardiñas? Queremos saber en que estado se atopa esa denuncia, porque tal cual nos trasladou, denunciou ao Concello. Temos entendido que recoñeceron por fin o que lles advertiu o Grupo Municipal Popular no pleno de aprobación do inventario municipal en relación á finca da que pretendían apoderarse no entorno do cemiterio da Puida. Por iso lles preguntamos cando pensan traer a modificación do inventario a pleno. Para cando esa modificación? Vostedes querían se apropiar dunha finca que era propiedade da Comunidade de Montes, advertimosles que iso non podía ser, que tiñan os documentos en regra, que estaba registrada no registro da propiedade dende hai moitos anos, e vostedes empeñáronse, daronlle pa diante. E unha vez máis, lles explicaron, non sei se na Diputación ou noutro lugar,
que iso non se podía facer, que iso era ilegal. Ora que se deron conta do seu erro, do que se advertiu o Grupo Municipal Popular, que sigue sin equivocarse, cando pensan recular e modificar o inventario nese sentido. A luz do que se debateu no pasado pleno, diversos veciños pregúntanos que postos están agora mesmo suxeitos ao réxime de teletraballo parcial e que días eses postos están cobertos de forma física no Concello, así como o seu horario. Por que a señora alcaldesa non lle pasou notificación á Policía Local sobre unha problemática da que lle deron constancia a ela, que había nun inmoble da avenida Arcadio Pardiñas en relación a unha presunta ocupación dese inmoble? Por que non lle pasou nota? Porque, según os veciños, non apareceu ninguén por ali. E máis, quen apareceu por ali para resolver a súa maneira o problema foi o familiar dun deses veciños, ao que vostede lle agradeceu vehementemente tal situación. Para que está a Policía Local se non é para isto? E vostede era consciente desa problemática, porque ya comunicaron os veciños. E, según eles, por ali non apareceu ninguén. Tuvo que ir un veciño particular a arriscar a súa integridade física para resolver o asunto. Daquela maneira, daquela maneira. Como é posible que haxa pintado un aparcadoiro diante do acceso de algún camiño público? Como é posible eso? Camiños públicos inventariados. Como é posible eso? E referímonos, por exemplo, ao camiño que entronca na rúa Don Camilo. Como é posible que ali se poidan aparcar coches? Non ten ningún sentido. Por certo, que dignos que ben podrían manter un pouco máis limpo ese camiño, porque de feito está a carón dun centro educativo. Quen foi o ideólogo da rotonda de Hijo Garay? Nos preguntan. Quen foi o ideólogo? E do Badén previo a ela? Porque habería que preguntarlle se mirou as normas técnicas correspondentes. Segundo a pendente da rúa, e segundo a posición con respecto á ponte ou túnel, según se considere que hai ali, ese Badén non pode estar ali situado. A maior afundamento da fabulosa rotonda que, olla, eso sí que poderían sacar na páxina do Concello para publicitar o Concello de Burela, que veñan ver o donuts de Hijo Garay. Eso podería ser un bon motivo para que os veciños e veciñas da contorna viñan a Burela. Que máis? Fanos un rogo. Vostede, señora López Moreno, tendo en conta que é responsable de recursos humanos, tal como manifestou no último pleno, empeza a ser hora de que teña claro de que hai que ter un protocolo para deixar de tratar como persoas de segunda categoría aos veciños e veciñas de Burela. Se algún empregado do Concello se pon de baixa, polo que sexa algo moi normal, o propio é que as citas que teña concertadas cos veciños e veciñas ou se anulen ou se trasladen a outro compañeiro que desempeña a mesma función, pero que se lles comunique aos veciños e veciñas dese día esa problemática, para non facerlles vir aquí para nada. En principio, nada máis. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, xa me puxo en duda se teño que facer rogos e preguntas referentes a Burela, porque deixaron meridianamente claro que importa máis o que se fale noutros de problemática a outros niveles que o de aquí. Simplemente un matiz ao señor Pillado. Eu referíame á problemática da sanidade, referíame que o Concello de Burela non ten ninguna competencia directa para interferir en todo iso, non o que vostede dice que dixen eu. Mira, como dixen antes, hoxe viña en son de paz e traía un rogo simplemente, pero bueno, vai ser un rogo máis unha pregunta. O rogo que nos fixo chegar a veciñanza é no carga e descarga en Castelao 19. Hai vehículos comerciais que o empregan como aparcadoiro de forma continuada, incluso dentro do horario que se emprega como, horario laboral, no que se emprega como carga e descarga. Pois rogaríamos que realizasen unha campaña, pois non sei, supoño que a través da Policía Local ou do que medio que consideren oportuno, para concienciar a eses vehículos de que, pois, no horario que poñen, que marcan as sinais, pois,
que non utilicen esa zona como aparcadoiro continuado. Lóxicamente, despois deses horarios, calquer veciño e veciña de Burela o pode empregar. Pero fanos chegar de que é moi habitual de que se esteña utilizando como aparcadoiro continuado dentro do horario que marcan a sinalización. Señor Pillado, o mural da ponte de Eijo Garai, por que non vou falar con vostede para facerlle algunha proposta? Fai nun plenos anteriores, pregunteille á señora alcaldesa do Partido Socialista se tiñan pensado facer algunha iniciativa referente á modificación do mural da ponte Eijo Garai. Todos recordamos pois, o balbordo que surxiu cando eso se puxo, principalmente polas imaxes dunhos atúns que aparecían a maioría da veciñanza de Burela considerábamos que terían que ser unhos bonitos. Todo isto pois, foi debido a un erro do artista na súa búsqueda de información. E a señora alcaldesa dixo que non tiña nada previsto. A mesma pregunta no outro pleno fixen ya ao señor Pillado e contestou o mismo, que non tiña nada previsto. Por que fixen estas preguntas? Durante a campaña electoral do ano 2023, non sei se foi xusto na campaña ou foi uns días antes, uns meses antes, puxose este mural, e o Bloque Nacionalista Galego mostrouse moi indignado por este tema. Mostrouse moi indignado que a veciñanza de Burela, que había que solucionalo, que a ver se o Concello ou se poñía para solucionalo. Bueno, estaban moi indignados, non? Entón, o meu razonamiento lóxico foi, daquela estaban na oposición, ahora forman parte do goberno, lóxicamente tiñan aquela demanda, como son parte do goberno, o lóxico é preguntarlles se teñen algunha iniciativa para levar a cabo o que eles mesmos reclamaban naquela época. E sorprendentemente a resposta foi que non teñen nada previsto. Entón a pregunta é sinxela. Se van presentar algunha iniciativa, é que non creo que teña que ser eu quen vai a falar con vostede, porque vostede mesmo, públicamente, dixo que había aí un problema. Vai facer algo ao respecto, vai presentar algunha iniciativa ou simplemente aquela actuación era propaganda? E polo pleno de hoxe, nada máis. Moitas grazas. Ben, vamos a ver. Decretos. Empezo a devolución de 1.500 euros do Risga. O termo concreto non o recordo, entón pídolle que pida acceso a ese expediente para ver en concreto a cantidade. O decreto 266 solucionouse eses 2 sobres da plataforma de licitación, eso quedou solucionado e está licitada a obra. Recollida do lixo, aquí exactamente non sei se tomalo como un robo, tomo como un robo, de que se faigan as enquisas de mellor maneira, entendo, non? Que fai en positivo. Decreto de levantamento de reparo. Xa falamos disto. As facturas que non teñen 3 orzamento ou que carecen de contrato, como por exemplo a da luz, son obxecto de reparo e hai argumentario para levantar ese reparo. Vale? Non é que o interventor anterior diga que non se poden levantar reparos. Non, o interventor fiscaliza con reparo, porque así o debe facer, e despois levántase cun decreto e cun argumentario para poder pagar. Xa o falamos en máis ocasións. Un decreto con licencia urbanística e liquidación provisional. Xa o falamos tamén no anterior pleno. Esta empresa en concreto pideu un aprazamento, de feito, xa pagou a tasa e, ademais, evidentemente, ten que pagar intereses de demora. É certo que aquí, no Concello, non tiñamos unha ordenanza fiscal que falara destes intereses de demora, entón aplicáronse os da Axencia Tributaria. E xa se enviaron, deste documento non falan. Cemiterio, iluminación, xa vin a Ramiro que anotou. Vila do Medio, o de Rozar, que se son veciños, a pregunta que lanzaba, evidentemente sí. O que pasa é que igual vostede fala cos que creen que non. Rozar, bueno, é unha petición, xa sabedes, e agora que vai vir a época de rozar, pois todavía
vai empezar máis esa petición, eso é algo en todos os concellos. De feito, estamos mirando de invertir en unha máquina que solucionaría, pois, bueno, bastante, sobre todo os tempos. Tubaxe Sí, rústico... señora alcaldesa, por favor. Sí, paso a palabra para esa parte. Deme a palabra, porque, vamos a ver, acabamos de asistir a unha moción que falaba sobre sanidade. Faláronos de presupuestos, da plaza de arquitecto. Eu, sinceramente, isto é un circo. Eu creo que en algún momento habrá que poñer solución a isto, pois non, eu tamén terei dereito a dicir tamén o que me plazca a min en calquer momento. Acaba de acusarme de que un veciño que me pideu, sinceramente, usted solta aquí, dáse por feito que é así, non sei nin de que me está falando, sinceramente. Pero claro, é que chegar aquí a soltar así, e dixeron, e fixeron, viñeron e non viñeron, é que eu de verdad, é que isto é unha maneira gratuita aquí de meter lama, de ensuciar todo, además dá por feito xa que é así, porque alguén llo dixo, non sei, de verdad. Eu creo que, de verdad, que temos que ser un poquinho máis serios todos no tema do pleno, porque senón aburrimos as cabras, é normal que se aburra todo Dios. Porque se empezamos a falar dunha moción da sanidade e acabamos falando dos presupuestos municipales, da plaza de arquitecto, home, por favor, porque eu aquí tiña listado para dar e tomar, podia contestarlle a moitas cousas que se fixeron aquí, pero xa non vou entrar neso porque, vamos, non teríamos aquí hasta 12 da noite. Ben, gracias, señor Fernández. Falou da campaña electoral, somente pensa vostede niso. Iluminación de Burela e a entrada de Cervo. Podo lle asegurar que estamos encima da iluminación e facendo melloras. A nivel xeral, anotamos esas en concreto, que parece ser que hai unha que está fundida. Un veciño que caeu en Arcadio Pardiñas e que denunciou, e que claro, lanzo aí así, un veciño que caeu, pois por desgracia, cae máis de un, entón pido tamén por escrito, porque non sei a que se refire. A modificación do inventario, pois efectivamente o temos que traer, faime gracia, porque en aquel momento defendimos o Concello porque no expediente, nin no Concello, obraba ese documento do rexistro de montes. Non existía ese documento no Concello, nós temos que defender ao Concello co que obra no expediente. Pero aquí, sin obrar ese papel, parecía pois, que yo tiñamos que dar así á Comunidade de Montes porque sí. Entón, xa temos ese documento e faremos a modificación do inventario, por suposto. Teletraballo. O señor secretario teletraballa os mércores e o venres e o señor interventor os martes e os venres. Policía local, a ocupación, a ver, a seguridade pública da Garda Civil. A todo non podemos chegar. Pero chegamos, porque non solamente foi a policía local, sino que fun eu con eles. O sea, teño probas gráficas de que acudín ademais coa policía local para ver exactamente e despois poder chamar aos donos para que tapiaran ese inmoble, non? Que máis? Aparcadoiro diante dun camiño público dun camilo, non sei exactamente de cal me fala, xa miraremos, teño que situarme. Rotonda, chamoulle donut, gústame máis a versión piruleta, que tamén a escoitei. Está dentro do plan de mobilidade, non sei se pediron acceso ou non, poden pedilo para velo. Ten un informe da xefatura da Policía Local, poden pedir acceso tamén. Protocolo, isto que é? Há un protocolo, veciños de segunda categoría, cando un empregado está de baixa, anular citas, derivar a un compañeiro, isto sí que me fixo gracia, porque pode ser, efectivamente, que algún veciño se sentira mal porque veu aquí, ou mellor a persoa que o tiña que atender, pois estaba de baixa e non o puido atender. Vamos, preguntarei e intentaremos melloralo. Pero, ostras, acabamos de falar das citas de sanidade, de que vamos e non temos médico, de que non é porque unha persoa este de baixa, é que nin está, pero claro, a vara de medir sempre falla aquí. Señora Iroa, nada, recollemos todos os seus rogos, nas preguntas, como soamente lle preocupa ese mural de Hijo Garay, paso a palabra ao señor Pillado. Primeiramente, por alusión, señor Rouco, non é que fagamos monólogos. O este dixo que hai que andas de intervención e cando un intervén, o lógico é que interveña el só.
Vostede, ou seja, que a veces interrompe e intenta facer un pouco o que lle dá a gana, pero non son monólogos, son intervencións en que cada voceiro, cada persoa que defende a postura, pois, aporta unhas ideas, non? Ben, señor Eiroá, vostede preguntou 2 veces e contestou 2 veces. Claramente, ou se dixo cal era a resposta. E vostede hoxe volve a contestar. Vostede dime que se era propaganda ou non, ou se facíamos propaganda nese momento. Pero vostede tuvo 2 meses para vir a xunto miño ou quedar comigo ou propoñerme unha idea, mandarme un correo, o que quixera, e non fui a coincide que hoxe volve a sacar o tema. Ou hoxe acordouse disso. Entón, non sei quen fai ben a propaganda, pero eu volvo a insistir no que lle dixe. Vostede moitas veces cando pregunta, di que lle pregunte, que vostede pregunta para que lle contestemos un pouco o que quere. Vostede, nesa dictadura que dice o señor Rouco, que é este pleno con un novo sistema de retransmisión e de micrófonos, vostede fai libremente unha pregunta por terceira vez e eu vou responder o que libremente eu queira ou saiba. Entón, dentro deso, como xa lle contestei, non hai nada enriba da mesa, por terceira vez se lle contesta, e volvo a dicir, se vostede ten algunha proposta e non quere ser só uns temas para dentro de 2 meses no seguinte pleno, ten liberdade para consensuar comigo cando vostede estime oportuno para facerme chegar as súas propostas con respecto a ese tema. Eu creo que máis honestos non podemos ser. Entón, pues, aclárese se quere facer propaganda ou se simplemente ou se efectivamente quere facer unha proposta ou un proxecto para esa ponte. Moitas A grazas. propaganda fixo é vostede no momento. Ben, moitísimas gracias, señor Pillado. Con isto damos Perdón, señora por alcaldesa, finalizado. faltan dúas preguntas por contestar. Se non as quere contestar agora, digo Dígame cales, porque non a do son... Badén, de Hijo Garay, e a do alumeado do cemiterio. No, contesteinas. Dixen, bueno, non me referín ao Badén, pero sí que lle brindei a oportunidade de pedir acceso ao expediente para que vexa o informe da Policía Local, onde está tamén ese Badén. A do luz do cemiterio, dixen que tomou nota o meu compañeiro, o señor Fernández, para melloralo. Ben, nada máis, damos por finalizado este pleno. Moitísimas gracias aos veciños e veciñas que estades aquí e sobre todo tamén a aqueles que todavía permanecedes telemáticamente conectados. Quero agradecer á Diputación de Lugo por este sistema, pero sobre todo a Miguel Piqueras, que está ali en realización, saiu todo ben. Bueno, comentarvos que a partir de agora podedes entrar a través da nosa páxina web ides a burela.org, o Concello, plenos telemáticos, aí imos seguir tendo YouTube e tamén temos a Mediateca, que é unha forma un pouco máis fácil de ver non só en directo, sino en todos aqueles anteriores. Moitísimas gracias e boa noite.